Ben, boas tardes, benvidos e benvidas ao pleno ordinario do mes de xullo que conta na orde do día coa aprobación de actas anteriores, 30 de xaneiro, 9 de marzo. Algo que comentar sobre algo? Sí? Bueno, nada, pongan una frase que parece que toma palabras que cambia totalmente sentido o bien costó. En este momento la población activa en Galicia es menos la población total y debería ser en este momento la población activa en Galicia menos la mitad de la población total. Vale, se recolle y todos estamos con el programa. Ben, nos pasamos entonces ao punto número 2, que é unha proposta da alcaldía sobre a aprobación provisional de crédito extraordinario 220, a modificación de subvención nominativa. Ten a palabra, portavoz do Goberno. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, xa falamos na comisión informativa, trátase de dúas operacións. Por un lado, un crédito extraordinario e, por outro lado, a modificación da subvención nominativa. Isto ten que ver coa agrupación de voluntarios de protección civil que, bueno, como sabedes, tiñan unha subvención ou teñen unha subvención nominativa de 6.000 euros que solamente debe utilizarse según o ordenamento para gastos xerais, o que lle impide facer investimentos. Se le solicitan que unha parte sexa para investimentos e de aí este cambio, non? Que vayan 3.000 euros para gastos xerais e 3.000 euros para investimento. E, bueno, iso é o que se propón. Que para a proporción legal. Ben, boa noite. Bueno, nós estamos de acordo con este cambio, non? De pasar ou de dividir mellor que os 6.000 euros en dúas partidas e creemos que, bueno, o grupo de voluntarios que, a verdad, realizan unha labor incente e estamos de acordo. O Partido Popular. Buenas noches. Bueno, nosotros también estamos de acuerdo en la modificación si es en ese sentido, sobre todo para defender los intereses que ellos día a día saben de sus necesidades, y creo que también lo que debería hacer es tratar de subir la asignación anualmente, porque cada vez la labor que hacen es más encomiable y cumple más funciones sociales de las que esos recursos económicos le permiten cubrir. Votos a favor da moción? Da proposta, perdón. E agora, por unanimidade, pasamos ao punto número 3, que é proposta da alcaldía a renovación do convenio de recadación vía executiva coa Triga. Ten a palabra o novo portavoz. Bueno, pois, neste caso tratamos de aprobar a asignatura dun convenio en materia de recadación en vía executiva coa Axencia Tributaria de Galicia. Bueno, un convenio que se renova, supoño que se estudiarían os distintos puntos, e o que traemos é a proposta de que se aprobe para que pois a Triga poda seguir facendo esa parte de recadación por vía executiva. Ten a palabra, Elena. Vale, nós tamén estamos de acordo. O Partido Popular. Bueno, nosotros tamén estamos de acuerdo en lograr el convenio para la recaudación de los tributos que dentro del periodo no vamos a hacer. Entonces, procedemos a votación, votos a favor. Aprobase por unanimidade. E pasamos ao punto número 4, que é a proposta da alcaldía que fai referencia a unha subsanación de un problema que se detectou recentemente, que é a existencia do proxecto do Parque Empresarial do Barbanza, que sigue, non está desbotado, sino que sigue vigente, que nunca non foi aprobado, bueno, sobre todo non foi orzamentado e nunca se deu pariente, pero afecta a liña de evacuación do Parque Eólico Singular, compartido con o Concello de Portosón, e que, polo tanto, estamos en un período de intentar legalizar completamente o parque, que teña todos os permisos en regla, cousa que vamos facendo desde que entramos no goberno prácticamente,
e este saltou recentemente porque a nadie se ocurriu pensar no parque empresarial. Consecuencias, pois que o Concello realmente é o promotor da actuación e quen debe asegurar que se algún día se construye o parque empresarial do Barbanza esa liña non sexa un problema, ou ben porque se soterre, ou ben porque se desvíe, ou ben porque o diseño do parque se poda adaptar ao trazado da liña, pero non pode ser un problema de ninguna maneira. En principio non debe supoñer un gasto para o Concello, porque no contrato coa empresa queda reflexado que calquera actuación en calquera das fases de desenvolvemento do parque eólico nunca suporá un investimento para o Concello. Ainda que sabemos que este foi un proceso moi complicado, que hubo traspaso de unha empresa a outra e hai un contencioso sobre el. Non estuvo a licencia vendada e tivemos que actuar para conseguir os permisos que non estaban ni tan siquiera solicitados. E un tema complexo, pero a día de hoxe ao Concello de interese contar con todos os permisos para que o parque eólico se sea plenamente legal. Ten a palabra por la DNA. Vamos a ver, nós estamos de acordo, sobre todo, porque xa o que explicou a alcaldía, de que era necesario para legalizar este parque eólico ese informe que se pide, o que a nós, pois nos alegrou moitísimo, porque sigue vicente, en certa medida, o parque empresarial do Barbanza, que aparte supoñía, para nós, para o BNO, supón un pulo moi importante para esta comarca a nivel económico e, por lo tanto, para a conseguinte creación de emprego. Por lo tanto, nos estamos totalmente de acordo con esta moción. Por parte particular. Estamos tamén de acordo en que sean as modificaciones necesarias para que non se cause perjuicio a nadie. Entiendo que el desarrollo del parque empresarial, pues no sabemos en qué fase está, pero supongo que incluso me gustaría saber si hay una reserva de terreno específica en esa zona, pero supongo que cuando hay que hacer el convenio está una reserva específica en algún sitio determinada y realmente regulado, porque estamos haciendo algo sobre un parque empresarial que yo no sé en qué fase de desarrollo está, lo desconozco, y si existe un estudio de implantación, una reserva de terreno, una calificación de ese terreno como industrial, porque a lo mejor estamos adelantando ciertas cosas. Realmente o que acontece é que está en Sestur no IBUS, figura como un anteproxecto que se empezou a relatar, que nunca chegou a ser realizado, como decía antes, ni executado, pero eles, de alguma maneira, afecta o terreno por ese proxecto, e por eso solicitan isto. Non sei se é algo que nos explica un pouco mellor, pero ven a ser algo así. Pero existe un proyecto, una cosa es que exista un estudio sobre eso. Non, é máis que un estudio. Existía un proxecto, estaba, no seu día estivo a punto de comenzar a execución e todo. Tiene que figurar en el que son una reserva de terreno, una calificación. No, porque este era de carácter supramunicipal, por lo tanto, a xestión é diferente que se fora a dotación dun solo industrial por ambiente municipal. Eu non coñezo perfectamente cales son os trámites, pero sei que é máis ágil e diferente e implica dos concellos. Non sei se Guillermo quere aclarar algo máis, pero bueno. Decir que hasta donde consta, conociendo las actuaciones posteriores, el proyecto, que no son proyectos, sino son proyectos, se aprobó en Consejo de Xunta en el año 2011, anterior a lo que fue la tramitación de la licencia del parque eólico. Por eso ahora, como fue una actuación aprobada con anterioridad, pues tiene, digamos, una preferencia en su ejecución. Puede desafectar una acción posterior como sería la del parque eólico. Lo que se trae aquí es el acuerdo de que, en el hipotético caso de que se viera a ejecutar ese parque el proyecto aprobado con 2011, pues que las actuaciones del Concello adaptará la línea para que no perjudique el proyecto. ¿Alguna relación máis? Sí. Bueno, penso que sería moi interesante que le preguntara ao portavoz municipal do proceso e conselleiro de Industria, porque teño entendido que daquela o proxecto estaba moi avanzado. Había estudios sobre o terreno, había estudio incluso das empresas que se querían pois ir para ese terreno, recordo que se falaban de naves para emprendedores, entón creemos que sí que o proxecto si había, que estaba moi avanzado, pero que quedou, como sempre, veces, pois, metido en proxecto. Non sei que decir algo por recordar. Sí, no era una aclaración, porque realmente desconozco realmente si el proyecto estaba o no redactado, si hay una reserva de terreno, porque estamos haciendo un convenio o adoptando un acuerdo donde
donde nos asumimos una responsabilidad sobre algo que yo no sé si existe o no existe realmente, o literalmente, ¿verdad? Se van a dar dos posibilidades que nunca se... Bueno, en realidad tres. No, que nunca se desenvolva, porque non habrá problema. Que se desenvolva tal como está o proxecto en día, co cal non lle quedaría un remedio que creo que soterrar ou desviar, ou que se puede modificar de alguma maneira o trazado e entonces non sería menos custoso para a empresa. Pero bueno, son difícil saber o que vai pasar. Ya hay un compromiso, un documento oficial que acredita que eso está así. Si no, no tendría sentido que nos pidieran eso. Bueno, ben, votos a favor. Acordouse tamén por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que sería unha moción do Grupo Municipal do PP que quedou pendente do pleno anterior relativa a respetar a declaración de loito oficial en Galicia como mostra de reconhecemento aos vítimas e aos seus familiares e aos colectivos profesionais que seguen na primeira liña combatendo os efectos COVID-19. Bien, como bien decía el alcalde, es una moción que se presentó para debatir en el pasado mes de mayo, bueno, el 1 de julio, correspondía a mayo, cuando realmente aún estaba vigente desde el pasado mes 30 de abril. El gobierno gallego decretó un mes de luto oficial en homenaje a las víctimas causadas por el coronavirus en Galicia y que realmente esa declaración de luto se prolongaría durante todo el mes de mayo, desde el día 1 al 31. Desde el Partido Popular lo que observamos es que el Ayuntamiento del Pueblo de Carabiñán no respetaba el luto oficial decretado por la comunidad autónoma, algo que es de obligado cumplimiento, y el símbolo más evidente de ello era que las banderas que están en el balcón de nuestro concello, de la Casa Consistorial, vivían donde era mediasta y no estaban. Entendemos que declarar el luto oficial en las instituciones es algo simbólico con respecto a las víctimas y de apoyo en aquello que puede entenderse como apoyo realmente más que efectivo, pues oye, es alguna muestra de respeto y cariño por todas las personas que lo han pasado mal y que realmente y agradecimiento a aquellas que desde el principio están trabajando. Creo que es una muestra de respeto tanto institucional como para todos los vecinos, porque todos conocemos casos de vecinos de nuestro municipio que también han fallecido, algunos por esta epidemia, algunos otros pues hayan tenido que pasar por circunstancias complicadas y gracias a Dios están vivos con nosotros. Por eso entendemos que es importante respetar esas actuaciones de luto oficial por lo que representan y sobre todo también queremos que se establezca un reconocimiento para todas aquellas personas que han tenido que seguir trabajando y enfrentándose a circunstancias sociales y sobre todo higiénico-sanitarias importantes para poder que el día a día de todos fuera lo más llevadero posible. Por eso lo que estábamos de aquella era la acción de desacuerdo, respetar el luto oficial, hoy no tiene sentido porque las fechas ya han pasado y sí que realizar un acto de reconocimiento público a la labor de todos los colectivos que estuvieron y están trabajando para garantizar la salud y la normalidad social de todos nuestros vecinos, los sanitarios, el ejército, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, protección civil, los cajeros de supermercados, farmacias, etcétera, todas aquellas personas que durante el COVID-19 realmente tuvieron que seguir trabajando como están expuestas a circunstancias complicadas. En este punto que interviene también a portavoz do Partido Socialista, tiene a palabra. Boas tardes. Bueno, vou tratar con respeto, aunque sí é verdade que pasaron xa moitos días desta moción, vou tratar con moito respeto e falan vostedes de respeto, de loito, de reconhecimento, de sofrimento. Todos esos termos que utilizan non só se arranxan con a bandeira. Se non se puxo a media asta esa bandeira foi porque non tivemos ningunha notificación por parte da Xunta de Galicia. Pero tamén vou dicir que todo este goberno que estamos aquí ten o máximo respeto por todas as persoas afectadas polo coronavirus. E sentimos cada día que estivemos aquí a perda de tantas vidas, aunque é verdade que tampouco seguimos anunciando, porque precisamente estábamos traballando a pé de rúa totalmente só, sin ningún apoio. O noso primeiro reconhecimento é a todas as persoas que atendemos, a todas as persoas que se tuveron que enfrentar o día 16 ao seu traballo, equipándoos cos medios necesarios. O noso reconhecimento foi implantar no centro de saúde medidas de limpeza extraordinarias,
colocarlles unha carpa para que fixesen a triaxe. Ese foi o noso recoñecemento durante a pandemia do coronavirus. Dotar ao mercado, do sitio onde se xuntaba moita xente, de medidas de seguridade para evitar o risco de contagio e pasar moi positivamente todas as inspeccións que tuvemos de sanidade. Ese foi o noso recoñecemento. Facer máscaras para persoal sanitario, voluntariado de protección civil, policía, caixeiras, farmacias, coa iniciativa que se fixo dende a Consellería de Mocidade, que está aquí, e donde aí estiveron día e noite para mandar máscaras ali onde as precisaban. Foi tamén o noso recoñecemento. Facer un reparto de mascarillas a todas as veciñas e veciños do noso concello, sabendo que non chegou a todas e todos por igual, pero intentamos facelo da mellor maneira que supemos nese momento. Ese tamén foi o noso recoñecemento aos veciños. Falar e estar en contacto en todo momento coa residencia da nosa vila para saber se precisaban algo que aquí estábamos, dentro das nosas posibilidades, saber como se atopaban e das súas necesidades. Ese foi tamén o noso recoñecemento. E sei que era o noso deber estar a pé de rúa xestionando unha crise no persoal, no político e no social, pero estivemos xestionando a compra de todo o material necesario para o mercado era unha totalmente locura. Pero aquí o 16 de marzo, o 16, non lle faltou a nadie ningún equipo. Incluso nós lle tivemos que dar ceder os nosos equipos ao persoal sanitario do noso concello, cando tiña que haber feito a Xunta de Galicia. Estar en contacto directo con todas estas persoas mencionadas anteriormente e escoitalas en saber o que precisaban e axudalas e nós aí estuvemos. Non nos agochamos, saímos á rúa, a donde se nos precisou. Non tivemos tempo, eso sí, de dar as voltas de prensa con cada medida que iba tomando este goberno. Eso é verdade, pero fixemos o que tiñamos que facer, traballar, e sempre en soledad. Pero podo decir que escoitamos a todas as persoas que nos chamaron, as persoas, atendemos a todas as necesidades que nos dixeron e que estaban nas nosas competencias. Que cometeríamos erros, seguramente. Que non puxemos a bandeira cando a Xunta de Galicia o dixo, pois si, pudo ser un erro. Que se pudo facer mellor? Tamén, seguramente que se pudo facer mellor. Pero voulle dicir que o noso traballo foi feito en soledade. Non tivemos a un presidente da Xunta que saíra a dar a cara, que nos dese un apoio aos concellos, nin con palabras, nin con feitos. Dende aquí, a quen quero agradecer de verdade a todas e todos os veciños que cumpriron coa súa responsabilidade de quedarse na casa, aos sanitarios, a todas as persoas que traballaron en primeira línea, a Protección Civil, a Policía Local e aos meus compañeiros, porque todos xuntos conseguimos que o noso pobo non fose castigado duramente pola COVID-19. E tamén o noso máis sentido pésame a todas as familias que perderon a un ser querido. Os nosos feitos son o noso mellor recoñecemento. As bandeiras a media asta estiveron cando o Goberno de España decretou o loito oficial, porque eso sí nos chegou notificación. Seguimos traballando nesta pandemia mundial e non queremos baixar a garda porque, aunque falemos de que hai que dar exemplo de normalidade, non podemos olvidar de que o COVID sigue estando entre nós. Non marchou, hai que seguir sendo responsables. Porque agora mesmo o que mellor hai que facer é que cada un de nós sexa responsable dos seus actos. Por eso digo que é verdade que nos representamos a unha institución e é verdade que hai que facer algo, pero eu creo que ten que ser cando chega o momento, cando se poda facer nas mellores condicións para que poda asistir todo o mundo que o considere. Ademais. Quen fala por Femenina? Nesta moción do PP se fala de loito, non? E dentro do BNG, igual que penso que de todos os membros desta corporación, o que sentimos é un sentimento de profunda tristeza polo que supuxo estas perdas humanas, pola soedade que estaba alrededor, incluso de toda esta enfermedade, da xente que tiña que morrer soa, que le tiña que dar a man, o médico, o auxiliar, a enfermeira, do familiar que non podía despedir. Ao mesmo tempo, tamén, sempre, e non nos cansaremos de dar as grazas a todas as persoas que estuveron cos seus traballos e cos seus esforzos
coidando de todos nós durante o confinamento. Pero fala de homenaxes. Para nós, cal é a mellor homenaxe? As persoas que estuveron en primeira fronte combatindo o virus foron os sanitarios. A mellor homenaxe é non recortar na sanidade pública. Esa é a mellor homenaxe. E a mellor homenaxe é investir. Investir en ciencia, en investigación. E vamos a dar datos. A día de hoxe, no día de hoxe, no Centro de Saúde Primaria de Carballo, de 16 médicos, só se estaban traballando 9. O resto das prazas non se cubriron. O único médico que había sustituto, a xerencia o mandou ir para outro centro. De que nos vale ter bandeiras a media asta? De que nos vale? Si verdadeiramente onde hai que loitar e a quen hai que apoiar é a xente que está en primeira línea e, como non, a sanidade e a sanidade pública, que foi que nese momento respondeu ante toda a cidadanía. Por do goberno. Bueno, de repetirme un pouco o que din as compañeiras tanto do PSOE co BNG, os datos están aí. O loito existiu dende o primeiro día, sigue existindo hoxe en día porque a tristeza está en cada un de nós. A epidemia sigue aí, unha realidade que en maio e que desafortunadamente a día de hoxe e tal vez dentro dos meses esteamos vivindo unha segunda oleada ou mellor máis dura. Sería redundante decir o que se lle dixeron, o homenaxe está aí, está na primeira línea, está sobre todo nos sanitarios que vemos como incluso estaban na casa sin traballar e siguen hoxe en día pois moito o corpo de enfermería, moita xente na casa, pero por outro lado, o que decía antes a compañeira de Amparo, non? A voceira do BNG, mesmo no, sin ir moi lonxe, no Centro de Saúde de Ribeira, creo que estaban a un terzo do persoal, porque mo comentaban esta semana pasada e isto está pasando en todos os concellos de Galicia. Non estuvemos preparados e seguimos sin estar preparados, nin en sanidade, nin en emerxencia. Dá a sensación de que a Xunta non é realmente consciente do problema tan grande que temos en riba. Dá a sensación de que está ausente e que está esperando a que ocorran os acontecementos. Sentimos no interposto a bandeira media asta, a realidade é que non chegou a notificación ao Concello e nese momento pois a situación aquí era tan de crise, tan preocupante que creo que iso quedou nun segundo plano. Non estamos justificando nada, simplemente poñemos por diante unha realidade. Non se fixo en contra de nadie, senón pois porque o día a día ao final pois envólveche e o prioritario está antes de nada. E claro, antes a voceira socialista e compañeira de goberno comentaba onde estaba traballando o goberno. O goberno estaba dando a cara e é certo que con gran soidade. E para o Partido Popular. Bueno, yo la verdad es que presento una moción por algo muy sencillo y hablamos de todo menos de la sencillez de los actos. Pero el motivo importante del simbolismo. Yo no sé si he comunicado sí que sé que es el único principio de la comarca, pero sí yo conozco que no han puesto las banderas de medidas que no. Si no recibido la comunicación oficial, pues pero ustedes me cuentan, pero no lo sé. Sé que todo el mundo, supongo que no lo habrá recibido igual y lo ha hecho, porque hay medios de comunicación muy. Independientemente de eso, cuando nosotros presentamos la moción, ya se han ustedes por enterado, que tampoco las pusieron media hasta. Cuando hicimos la rueda de prensa que la portavoz del Partido Socialista nos reprocha por hacerla, porque ellos están trabajando, nosotros parece que estamos de fiesta, pues también podrían haberlo hecho. Sí, motivos sobran para hacerlo. Igual que no lo hicieron cuando murió, se decretó igual el anterior presidente de la Junta de Galicia. Yo entiendo que ustedes no se enteran de nada, pero un mes sobra tiempo para hacer las cosas. Se entiende que las circunstancias fueron y serán muy complejas. Serán muy complejas. Y que a lo mejor no tendremos que hacer. Pero creo que esos pequeños actos, que son 2 minutos de una persona coger un cordeles, forjarlo y volver a hacerlo más grande, es
más simbólico que realista, pero muchas veces los símbolos son muy importantes, sobre todo cuando, como decía el portavoz del PNG, la gente que muere, soledad, la gente que no pasa nada. Y que se sientan reconocidos por la institución más próxima que tienen, creo que es. Entonces, justifico lo que quieran. Si quieren, si los reconocimientos hacen su trabajo, pues allá cada cual. Es que nos hacen una retaila aquí de todo lo que hicieron, es que son cosas que tienen que hacer, pues están gobernando. Eso, que sea esos reconocimientos, eso es oye, hacer su trabajo. Mejor o peor, por las circunstancias, entiendo que ha desbordado todo el mundo en todos los aspectos y todo esto. Entonces, oye, pero que eso justifique no hacer algo tan simbólico e importante que lleva hoy 2 minutos. No, les reconozco todo el trabajo que han hecho, les reprocharé otras cosas que han hecho, con todas las facetas de la vida, pero creo que eso no justifica. Creo que hay que establecer algún tipo de reconocimiento público a todas las personas que han trabajado, porque oye, los sanitarios son los que están, posiblemente el sector poblacional o profesional que más ha sufrido este caos por su situación, por su trabajo, les ha tocado estar ahí. Pero no son los únicos que lo han pasado. Ahora, creo que incluso es una falta de respeto muchas veces social y pública a lo que estamos haciendo todos los días. Muchos actos que vemos en la calle y que queremos atajar de forma más tajante, porque sí que eso es un insulto para el esfuerzo, el trabajo de todas estas personas que lo han dado todo a cambio de nada. Pero muchas veces ahí no estamos. Y no estamos. Bueno. Ahora, y con respecto a, creo que oye, la moción es muy sencilla en ese sentido. Es una muestra de respeto institucional que no se hizo. Los argumentos, el porqué de su responsabilidad, yo no los comparto. Desde el desconocimiento, pues no tengamos un papelito oficial, no quiere decir que no sepamos todos lo que puedo decir, que presentamos la moción, ya lo sabrían ustedes, si se hubieran olvidado, y hicimos la prensa. Vaya levantando los polos. Vale, de acuerdo, pues y después que aprovechamos la circunstancia con los recortes, ¿no? Si quiero que en algo se diferenciado de Galicia y el resto de las comunidades de España, en el tema sanitario es haber sido, oye, pues no mejores, pero sí que el haber sido sobre todo en previsores tanto en inversiones físicas, haber reformado y haber construido 7 hospitales y 7 áreas sanitarias, haciendo solo que hay un centro de salud que es problema. Y seguro que cada 2, 3, no lo digo, ni lo discuto, ni lo afirmo, pero creo que hay que reconocer la realidad es la que es. Si decimos que la incidencia menor, pues entre otros factores será porque las cosas se han hecho bien. ¿Qué palabra por socialista? Non, lle vou dar moito máis tempo porque hai moitas mocións non son excusas explicarlle o que estamos facendo e xa lle dixen que era o noso traballo tamén outros o tiñan e non o fixeron eu estou totalmente de acordo con Amparo que non é a homenaxe non é unha bandeira a homenaxe é facer políticas que sosteñan unha sanidade, unha educación e moitas cousas que fallaron e non creo que en Galicia tuveramos sorte porque precisamente se estaban facendo ben as cousas en Galicia, sino que desde o goberno se tomaron medidas importantes e a nós non nos chegou o coronavirus da maneira tan grave como en outros sitios. Eu non teño que decir nada máis. Lorena? Eu creo que hai que decir, son previsores. Eu lembro que o 30, no último pleno antes do confinamento, Benega trouxo unha moción en defensa da sanidade pública donde se veía todos os recortes que estaba sufriendo o Hospital de Barbanza. Eso é ser previsores. Non me vou a meter, pero insistimos. A mellor homenaxe non son símbolos, porque estamos na pandemia, non saímos da pandemia. Eu me pregunto, se son tan previsores, que vai pasar se hai unha segunda oleada? Porque os datos non din que sean previsores, porque os datos que estamos dando sobre os centros de atención primaria, que son os primeiros que están contendo e facendo probas na pandemia, non son que se este cubrindo baixas de personal, que se este invertindo en máis medios, eses non son os datos. Polo tanto, nós manifestamos que a maior homenaxe que se pode facer é invertir e defender a saúde a sanidade pública, e me fai homenaxe aos sanitarios. Cando serían sanitarios que estaban agotados,
emocionalmente, físicamente, laboralmente, porque non sabían se o día seguinte os iban a contratar. Polo tanto, nós insistimos. As homenaxes están ben, non decimos que non. Pero neste momento que hai que facer é invertir na sanidade. E, como non, en sanidade pública. Bueno, cando falamos de simbolismo, parece mentira, bueno, desde o meu punto de vista, pensar que nunha pandemia como esta os símbolos son importantes, máis alá das persoas e do que o supuxo para todos nós, pois parece algo como bastante demagóxico, non? Querer facer incluso pois un loito oficial dun mes cando estamos dentro dunha pandemia e non sabemos todavía no mes de abril cales van a ser as consecuencias. Parece incluso algo precipitado e que quere poñer ese simbolismo por diante do verdadeiro problema, porque parecía naquel momento que o debate era máis ese tipo de cara á galería que non dá realmente respostas aos problemas que eran graves e moi serios. Afortunadamente en Galicia pois tivemos os datos en comparación con outras comunidades autónomas menos terribles, o cal non significa que pois os centos de persoas que perderon a vida e todos os centos que sufriron non se sean tan importantes como cada un que non sobreviviu, que enfermou en calquera outra parte de España. Pareceme de verdade que utilice a palabra insulto, que me parece que utilizou antes, e non, que entendí que parece un insulto, pois alégrome porque quería preguntarlo, porque me parece pois un pouco pois incluso, bueno, mal que pudiera utilizar unha palabra como esa, me alegro de que non o fixera, non? Entonces, repetir que por riba de todo o máis importante do momento que está falando era o que se estaba facendo, os símbolos eran cara á galería, desgraciadamente ás veces funciona así o Partido Popular, funciona máis cara á galería que dando realmente respostas. A día de hoxe todavía non dou respostas non só a nivel sanitario, sino a todos os niveles, a nivel económico. A Xunta de Galicia está moi allea aos problemas reales da cidadanía e os problemas derivados deste virus. Con respecto ao recoñecemento, ese recoñecemento do que fala, claro que haberá, cando isto todo termine, porque isto non rematou, ao mellor temos moitos meses por diante e oxalá só sexan meses para que isto termine. E cando todo isto termine, ao mellor todos xuntos podemos celebrar, non, que pois a pandemia rematou e podemos homenaxear cada un de todas as persoas que estiveron implicadas en cuidarnos a todos. Nada máis, o tema de símbolos, poñelo por diante das persoas, pois penso que hai que empezar a renovar esas ideas, non? Porque ao final nos levan a engaños e a non dar respostas. Señor Pablo, por favor, particular. Bueno, tiene el mal hábito de ponerme con las cosas que yo me No entendí, disculpe. No, pero siempre suelta y después hay que rectificar. No entendí. Primero, yo no he puesto nunca a recordar ante los símbolos de las personas. Eso usted lo dice. Y me parece mal que lo diga. Me parece muy mal que lo diga. Porque no es verdad. Eso no es verdad, no es cierto, pero sabe, yo no sé. Pero no se puede decir esas cosas tan alegremente diciendo, como decir, y símbolos, miren. La bandera de mi país no es un símbolo, es mi bandera, me representa. La bandera de mi comunidad a mí me representa, la bandera que tiene de mi comunidad a mí me representa. Y creo que todo el mundo que lo pasa mal, lo que puede tener es la tranquilidad de que se acuerdan de él, aunque solo sea un acto simbólico. Ustedes se parecen mal los actos simbólicos, o sea, ¿por qué? Yo no sé por qué. No entiendo por qué le parecen mal los actos simbólicos. Y eso es que usted piensa en las personas, usted sabe en todas las personas que no están. Pero que hay un mejor reconocimiento a todos los que están pasando mal, que hay muchos sacrificios, es que desde las instituciones se tengan un reconocimiento diario. Un reconocimiento que no cuesta nada. El menudo esfuerzo bajar una bandera que se hace en 2 minutos. Ustedes disculpen y justifíquense como quieran, pero no es un problema de símbolos y no hay que olvidarse de las personas. Es un problema de hacer o no hacer. Ustedes no lo han querido hacer, sus motivos tendrán y oye, es su responsabilidad. Y no por ello hacen o dejan de hacer otras cosas. No hay que hacer nada más. Yo solo ponemos énfasis en que algo que es institucional, que se debe hacer, se debe hacer. Si a ustedes no les gusta, me parece bien, pero bueno, venga, no nos echen encima la culpa a los demás de no hacer lo que deben hacer. Me parece que ustedes que quieren hacerlo todo, no lo hacen y encima quieren de la no tengan la culpa de los demás por decirlo.
son muy sencillas. No le demos vueltas a las cosas. La Xunta de Galicia en instalaciones ha hecho la mayor inversión en los últimos 10 años de toda la comunidad. A nivel de personal, que hubo tanto personal contratado. No se ha dado nadie de baja. Se siguen demandando, no sé, ustedes todo, miren, no sé, Hospital de la Arlanza, que sigue el Hospital de la Arlanza y toda la gente que tuvo que ir a urgencias si no se hubieran duplicado el año pasado, las instalaciones. Habrían pasado peor, claro, sí. Y si estuviera el doble de grande, pues claro que estaba mejor. Todo se hace, pero gracias a Dios estaban las cosas aceptablemente. No sé, el asunto de hacerlo tan mal que hace 15 días los gallegos no votaron mal y resulta. Pues oye, no sé, está todo el mundo equivocado, no sé, a lo mejor está todo el mundo equivocado. Yo entiendo que esto, 25 minutos vamos con esto. perdón, se hace política, pero oigan, se hace política, pero es que hacer política de estas cosas ya llega un momento que... Bueno, no me No sé, esto no tiene sentido. Es algo tan sencillo como bajar las banderas y poner y hacer un homenaje, sí o no. No es tan complicado como para empezar a justificar, disculpar y no sé qué. Lo que quieran, si quieren me las ponen y si no quieren no las ponen. Nosotros siempre os lo voy a reprochar. Para ustedes saben lo que sé, pero para nosotros no está mal. Y creo que los vecinos que lo han pasado mal y los que no están se merecen ese pequeño homenaje. ¿Qué es pequeño? Yo no entiendo qué. Está repetindo sobre as mesmas frases, creo que non é necesario. O que si lle digo que aquí non unha decisión de non vamos a colocar bandeira. Non se tratou de eso, así que tampouco poña nos aboca palabras que non dixemos. Yo no dije eso, yo lo digo que los hechos... Acaba de decir, si deciden non poñer eso, los es un hechos, problema. yo no puedo afirmar lo que yo no sé. Pero los hechos lo que también ustedes no quisieron hacerla. Y nada más. Non quixemos, non. Bueno, no, eso. Que non tenéis días despois de que estaba en cargo do oficial. Se enteró, ¿no? Se enteró. Se enteró en Y después, sí. Se enteró en plazo para hacerlo. Porque fue un mes, ¿eh? Que Digo yo, fue un mes. despois estivo. No, bueno, eso sí. Despois estivo, creo que sí. Bueno, igual. Pasamos a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Claro, creo que... Dos en contra, claro. Sí, abstención. Vamos a ver. Sí. Bueno, digo, dous en contra, 5 a favor y 6 abstencións. Punto número 6. Moción do Grupo Municipal do PP para instar o Goberno de España a garantir a autonomía que a Constitución Española e as leis outorgan as entidades locais para a xestión dos recursos. Ten a palabra o portavoz curricular. Sí, emenda. Aquí tienes vos. Sí. Todos. La totalidad, no sustituir los puntos 1 y 2 por el... Aunque no pusemos la totalidad, porque cambiar tampoco la cantidad. Los motivos de adopción, ¿no? Si no se internet, No, que bueno, si no los acuerdos a adoptar, sustituir los acuerdos de adopción. sí. Sustituir todo. Sí. Sí. Y es lo que se puede interpretar que son o y o dos por este único, pero no son todos. No, es Todos los sustituir años. Esa no es la respuesta. O sea, Eso no es lo que nosotros proponemos y por el Claro, somos que pasa que os motivos digamos non quixemos soltar non inventamos tampouco a razón. Eso é realmente a vitalidade. Si es cambiarlo todo. Pero da igual. Después los acuerdos que se adopten, no hay problema. E entón agora nos enmendas Este es el turno de debate. de debate da moción. Y se debate en medio. Vamos entonces.
eu prefiro despois porque se escoitamos algunos argumentos. Bueno, para resumir, porque si no vamos a alargar mucho todo esto, nosotros presentamos una moción negativa sobre todo al tema de los superávits de los ayuntamientos que, como todos sabemos, realmente están en peligro de poder disfrutar de ellos los vecinos de nuestro municipio después de haber sido realmente los que han pagado los impuestos y las tasas correspondientes para haberlos generado y por haber estado ahí. Entonces, realmente la ley reguladora de base del régimen local establece que para la efectiva autonomía subvencional las entidades locales deberán asegurar a los municipios o provincias claro, sus derechos a intervenir en cuanto a asuntos afecten realmente artículos de sus intereses. La cooperación económica, técnica y administrativa de administraciones locales y administraciones del Estado y de las comunidades autónomas, tanto en servicios locales como en asuntos de interés común, se desarrollarán con carácter voluntario bajo las fórmulas que nos tenemos previstos en la ley. La ley de bases del régimen local establece que se dotarán a las administraciones locales de los recursos suficientes para cumplir de sus fines. Y bueno, la realidad es que esas leyes que garantizan la autonomía de las entidades locales y así como los diferentes fondos de financiamiento públicos han sido modificados por varios criterios. El Gobierno de España en su momento ha decidido no devolver el IVA correspondiente al mes de diciembre de 2017 a las comunidades autónomas y tampoco está estudiando requerir el superávit generado por todas las administraciones locales para tratar, supongo, de abordar su déficit de Estado que está desbocado, con distintos planteamientos. Pues entendemos que realmente lo importante de la administración local es estar próxima a sus vecinos, que es la primera que se conoce la situación de cada uno de ellos, sus necesidades, y ante la situación singular en la que nos encontramos provocada por el COVID-19, entendemos que el superávit de nuestra administración debe ser gastado con criterios lógicos y sensatos, pero para mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos y ayudarles en esta situación tan crítica, no que la administración estatal se los aporte para después irnos dando poco a poco y con migajas. Por eso lo que proponemos es el siguiente acuerdo. Alguno de ellos ya no está en vigor porque realmente el estado de alarma no existe, como es el número 1, que es no utilizar los poderes excepcionales y confiar en el estado de alarma del Gobierno de España y otros resquicios legales para apropiarse de los ahorros de las entidades locales, vulnerando preceptos constitucionales de la ley en vigor. Punto 2. Respetar la garantía autonómica y autonomía que la Constitución española y las leyes otorgan a las entidades locales para la gestión de sus recursos, para la gestión de los dineros públicos que son de todos y cada uno de los españoles y españoles con un gobierno en concreto. Flexibilizar las reglas para que las entidades locales puedan utilizar sus superávits para implementar aquellos servicios y medidas que permitan actuar contra la pandemia siempre con el equipo de las comunidades autónomas en el Estado. Si se pretende modificar alguna de las leyes que afectan a la autonomía, hacienda o estabilidad financiera de las entidades locales, que dichas modificaciones se realicen en el Congreso de los Diputados entre los legítimos representantes de todos los españoles y españolas. Y cumplir con el acuerdo suscrito con la Federación Española de Municipios Políticos y el Gobierno de España en la reunión del 20 de diciembre de 2020 en la que estuvo presente el presidente del Gobierno, en la que se acordó que no considerasen cambios en el Congreso sin consenso previo con las entidades locales. Ten a palabra portavoz socialista. Bueno, eu creo que o Partido Popular non está en situación de dar lección sobre o uso do superávit dos concellos, porque fostedes vos quenes asfixiastes a economía e a autonomía municipal. O Partido Socialista sempre defendeu a flexibilización do teito da regla de gasto para os concellos, así como para a autonomía dos mesmos, para facer políticas a favor da ciudadanía dentro do ámbito local. De todos os xeitos, eu creo que todos os concellos coincidimos en que debemos de gastar nós o remanente nas necesidades que teñamos. A maiores diso que se nos deixaran gastar a nós como no que necesitáramos, reactivaríamos a nosa economía. Volvo a repetir que de todos os xeitos o Partido Popular non pode agora tirar os balóns fora e parecer que eles non teñen ninguna responsabilidade en nada da lei de estabilidade orzamentaria, cando foi o Partido Popular e Montoro que na aprobaron. Aparte de que hai varios puntos, o punto 1 que xa dixo que está desfasado, o punto 2 non sei, creo que nadie o deixa de respetar. De todos os xeitos estáse xestionando, agora hoxe había unha xuntanza coa FEM
para votar a proposta do goberno, pero pospúxose porque evidentemente hai aí acordos que non coinciden, entón habrá que esperar un pouco a ver o que chegamos. Pero eu tamén me quería preguntar onde están os 200 millóns que recibeu a Xunta de Galicia e onde están para os nosos concellos e cal é a súa proposta, porque só se fala do goberno de España, pero é verdade que a Xunta de Galicia recibeu uns millóns que tampouco sabemos onde están e que plans ten de actuación para Galicia. Entón, bueno, non sei que terá que decirnos a eso, ver o que nos propón a Xunta de Galicia, que nos interesa bastante tamén. Para o portavoz general. A ver, aquí na realidade o que se estamos nunha crisis de saúde sanitaria, pero nos veo unha crisis económica importante. E nesta crisis económica o que se propone do Estado é a utilización dos fondos municipais. Esa é a proposta que hai do Estado. Nós, ca moción que presenta o Partido Popular, por eso emendamos, pois non estamos totalmente de acordo. Penso que se queda moito na superficie, para de obviedades, ás veces, non, de artigos da Constitución, onde se di que as entidades locais son independentes, eso xa sabemos, pero pensamos que non vai ao cerne do que é a cuestión, porque nun dos puntos falan de flexibilizar as reglas para que as entidades locais podan utilizar os seus superávits. E nós pensamos que non hai que flexibilizar, hai que derogar a lei Montoro. Por lo tanto, nós o que nos motiva a presentar esta moción é que rexeitamos calquera tentativa de incautación ou bloqueo dos fondos municipais por parte do Estado. Houbo unha reunión extraordinaria da Xunta de Goberno da FEM, agora parece ser que houve outra tamén que se pospuxo, eso é claramente que non hai ou non se ve acordo, pero decir que porque ademais nesta reunión, fixados o que decían era contribuir, o que propoñían, contribuir desde los municipios a desarrollar una movilidad sostenible, la agenda urbana y políticas de cuidados y apoyo a la cultura. A nos esto nos parece un eufemismo. O que se pretende é utilizar os remanentes, a cantidad de cartos que levan, digamos que aforrado, as entidades locais, que se estiman nas entidades galegas en 890 millóns de euros. Por lo tanto, hubo un rexeitamento generalizado e non se chegou a ningún acordo. O Ministerio, para justificar esta proposta, en base a imposibilidade de cumprir a Lei de Estabilidade, a chamada Lei Montoro, é que así non lle computa aos concellos como déficit. Non vou a decir o que nos parece isto. A Comisión Europea acordou flexibilizar a limitación de endeudamento dos Estados como consecuencia da crisis da COVID. Os Estados van poder incrementar a débeda, máis segundo a interpretación do Ministerio, a única administración que vai poder incrementar a débeda é a Administración Xeral do Estado. A Administración local non debe ser Estado e non vai poder incrementar a débeda, máis a supoñer, no caso de Galiza, un 0,3 do PIB galego e está no límite no 3. En calquer caso, é fundamental garantir a posibilidade de utilización de fondos ou endebedamento por parte dos concellos e que non sexa utilizado por outras administracións para buscar financiamento. É a asunción por parte das entidades locais de competencias impropias, cargando así sobre os municipios o custo de servicios que non poden nin deben ser asumidos. Polo tanto, esta é unha velha demanda do municipalismo galego. E entón, nós pensamos que o verdadeiro representante é a FEGAM. E no pasado mes de novembro, a FEGAM acordou por unanimidade demandar a flexibilización de utilización do remanente superávit a calquera tipo de inversión que redunde en beneficio da comunidade.
estendendo o ámbito temporal de aplicación e considerando a posibilidade de poder aplicar parte do mesmo en gasto corrente. E temos que pensar, e antes o falamos na outra moción, que neste momento as administracións que están máis próximas ao cidadano son as administracións municipais. Entón, por esa razón, nós pensamos que estes acordos pois non chegan ao que é ao cerne da cuestión e propoñemos, como acordos, instar a Xunta de Galiza a solicitar do Goberno español a derogación da Lei de 2/2012, aprobada polo Partido Popular, de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera para permitir ás entidades locais atender as competencias propias con cargos remanentes ou superávit, así como ampliar a capacidade de endeudamento das administracións locais para afrontar os ditos gastos. E como segundo punto acordo, que a interlocución do Goberno do Estado cos concellos galegos se estabeleza a través da CEGAM, entidade na que están representados a totalidade dos concellos galegos e as 4 deputacións provinciais. Estamos debatindo todavía, ¿no?, a proposta do Partido Popular que a partir de ahora No, as dúas. Vale, a partir de ahora as dúas. É que isto son o proceso para que falemos sobre isto ou sí, ¿no? Pero no final temos todo bien. En principio, eu non o podo comentar. Bueno, decirte ao Concello do Partido Popular que nos tiña decidido votar en contra desta moción por moitos motivos que xa se dixeron aquí. Algúnas cousas xa non teñen ningún sentido, o feito de non estar no estado de alarma, no que fai referencia tanto o punto 1 como, se non me equivoco, o punto 4. Por outro lado, damos por feito que se estarán garantizando e respetando a autonomía que a Constitución española nos otorga. Si é certo que se están oindo e de feito se está intentando conveniar coa FEGAN o Goberno de España a posibilidade de uso do remanente. É certo, pero parece que dentro da Constitución e como unha decisión voluntaria, non? Entonces, é certo por outro lado que o feito de non aceptalo, de chegar a un acordo, levaría aos concellos a non poder utilizar o remanente. Entonces, é evidente, probablemente que haxa aí unha parte de chantaxe. Por outro lado, falo no punto 3 de flexibilizar as reglas para que as entidades locales podan utilizar o seu superávit soamente para aqueles servicios e medidas que permitan actuar contra a pandemia. Por lo tanto, de alguna maneira, ustedes siguen avalando aquí esas leis de estabilidade presupuestaria e racionalización que veñen limitando durante todos estes anos a autonomía dos concellos para poder levar a cabo as súas competencias propias. E, desgraciadamente, non podemos tampouco dar resposta a outras necesidades dos veciños, porque estas leis as consideraron nun momento impropias, mentras que antes da lei de 2013 era posible, cando había unha necesidade, dar resposta a municipal, non?, ás necesidades dos veciños. Por lo tanto, en ningún momento vemos que o Partido Popular nos este presentando aquí ninguna balón de oxígeno para os concellos. Creemos que sigue apoiando tanto a Lei Montoro como a Lei de Racionalización e que non está dando ningún paso a favor do que nos consideramos importantísimo para o desenvolvemento dos concellos galegos de toda España, que é o municipalismo. Por eso todo, a nosa proposta, iba a ser o voto en contra. E con respecto a emenda que presenta o BNG, prefiro primeiro, despois do receso, valorarlo. Pues entonces vamos a hacer el receso ahora mismo, cada grupo que valore a emenda y las futuros serán. Nos tamén temos, pero non sei se é moi que presentar emendas só. É un receso do minuto, é un receso do minuto.
entonces vamos a votar a La inclusión de la enmienda. Ah, vale. Si se incluye la enmienda, se vota la moción enmendada. Si se sale en contra, votamos la original. Exactamente. ¿Verdad? Sí. Voy a ver si no hay confusión. No, es fácil. Porque si no ponen otro elemento, no se sabe qué era. Hacerlo complicado, ¿no? Hacerlo sencillo, no. Porque usted ya te va a Estaban deseando todos aquí. Vamos a. Vamos. Qué rápido. Pero si estamos limitados por la derecha para contagiar, ¿qué crees? Que no es lo que tienes que decir. Porque se me nota, si no lo derechos. Cuando hay que cambiar, cuando hay que cambiar, que ya me poner de rubias, no me puedo. Si no, ¿qué le despego a estos? Bueno, nosotros lo que tenemos es una moción entre motivos para garantizar que se cumplieran las normas. Cuando todos sabemos el estado de alarma, el gobierno de España se aprovechó los reales decretos de forma exagerada y como nunca se vio para aprobar cosas que realmente se llevaran a sus cauces normales. Ese es el sentido de la moción. Démosle las vueltas que queramos y después hay que buscar formas de flexibilizar las reglas para que las entidades locales puedan gastar su superávit en esta circunstancia tan especial. Y eso es que nos va a decir la ley Montoro. Pues vaya, estamos acostumbrados, es que es normal, no es que es normal, es que es normal. Es normal. No, es que es normal, por eso. Pero la realidad es que la ley Montoro surge por una circunstancia que ustedes dejaron. La quiebra del sistema económico y hubo que reconstruirlo todo. Y hubo que garantizar que las cosas se volvieran a su cauce. Sí que es cierto que a lo mejor a las administraciones locales se le pidió un esfuerzo mayor o se fue más exigente que el resto de las administraciones. Y eso es así, para que tuviéramos superávit. Eso es cierto. Pero también es cierto que cuando las cosas se quisieron cambiar, se cambiaron. El superávit 2018 se permitió gastarlo. Por lo que hay cauces legales y formas de hacerlo hay. Y no se puso ninguna limitación de gastarlo. ¿Verdad que no? Se incluyó en el presupuesto del 19 y se ejecutaron en nuestro concello actuaciones y obras, bueno, que no están sin ejecutar, pero están aprobadas para realizar. Entonces no es nada que no se pueda conseguir. Lo que entendemos que no se debe conseguir, y le puedo decir, hay que entender que la moción se presentó en mayo por las circunstancias de mayo, por eso acuerdos que plantean ahí no tienen sentido, sino que hoy sería en otro sentido. El trasfondo realmente es, una, garantizar que las cosas se hicieran por los costes adecuados, y dos, flexibilizar el gasto para que se pudiera identificar igual que se puso a utilizar entre 2018. No que viniera la Administración Central, pues no sé cuál es el calificativo, pero a lo mejor es o apropiarse, o condicionar, o chantajear el poder usarlo y gastarlo. No. Oiga, cada uno lo toma como quiere. Es decir, esto hay que tener un 20% este año, un 20% el año que viene, y el resto, y lo tomas o lo dejas, pues hombre, no sé, ustedes que hablan siempre
de la participación, de escuchar, no sé qué, pues venga, resulta que no lo han aprobado, llevan 3 reuniones de la CEN y al final las tienen que suspender porque no tienen acuerdo, y además van a ser ustedes los primeros que consigan que la CEN adopte un acuerdo de esta trascendencia sin ser pura unanimidad. Decimos las cosas ustedes que siempre hablan del consenso y de la participación. Esto es la realidad. Nosotros estamos porque el remanente del municipio se gasta en el municipio. Pues oiga, estamos todos de acuerdo, ¿no? Y ahora, que hayamos llegado ahí es tener un remanente porque hemos llegado con las circunstancias que hay. Y las circunstancias de la ley motora hay que entender, es decir, no nos quedemos en esa ley del año 2008. No, sino que, pues, cambiémosla, si no hay problemas que se cambien. Es más, yo soy de los que diría que no hay que cambiar. Y es más, yo le estoy diciendo que hay que profesionalizar las reglas de gasto. Si no estoy de acuerdo con otras historias que se fueron. No, lo tengo así, pero también no hay que cargar todas las cosas sobre una ley que surgió en un momento determinado porque la situación económica era la que viene y sobrevenida, y la que estamos. No es lo que hay. Para que todos coincidimos en el mismo tema, que es que el remanente de la administración local se gaste en la administración local, con ciertos criterios objetivos, sobre todo en este tema de la pandemia, pero creo que es algo en lo que supongo que todos básicamente coincidimos. De no hacerlo o no, pues se puede quizás discretar con ese motivo de la moción. En cuanto a la enmienda de negar, que nosotros vamos a votar en contra, entendemos que está en el asunto de ley, que para que haga algo que tenemos que hacer nosotros, para eso yo entendería mejor que fuéramos nosotros los que pidiéramos la derogación de la ley. Pero bueno, y que entre los en la FEGAM, hombre, yo no sé hasta qué punto la FEGAM tiene en la FEM, cómo es el reparto de las cuotas o no cuotas, o yo desconozco. No es algo que conozca, pero tenemos que el trasfondo no es ese. Por socialista. Bueno, Manolo, non sei que pretendes decir con que o Partido Socialista se quere quedar un pouco con todo. Non creo que se quere quedar el, nin o goberno de España agora mesmo, non? Eu penso que foi unha situación bastante crítica e se gastaron uns cartos que non se habían gastado antes porque se adoptaron unhas medidas que nunca na nosa historia se adoptaron, unhas axudas contando con todo o mundo sen deixar a nadie atrás, cousa que en anos anteriores, gobernando por o Partido Popular, nunca se había feito, nunca se había mirado por eles, e supoño que eso non é fácil de xestionar polo goberno. Ademais, é unha situación única no mundo, o sea, única. Polo tanto, o Partido Socialista comprometeuse a derogar a Lei Montoro, e eu sigo creendo que o vai a facer, e creo totalmente que o meu partido e o goberno de España ahora mismo que vai facer. Quizá ahora non é o momento, porque é un momento complicado e non unha crise, pero sí que o vai a facer. Pues creo que me vai facer falta decir que teño que instar a Xunta de Galicia, porque creo no Partido Socialista e nas súas promesas. E sempre falades de que herdades de nós e que tendes que levar leyes a cabo por culpa do Partido Socialista. E creo que é ao revés. Creo que levamos toda a democracia herdando do Partido Popular políticas de recortes e políticas moi duras contra as administracións pequenas. Co cal, creo que non nos podedes dar leccións aí. E sigo dicindo que estou convencida de que se vai facer unha lei, se vai elaborar unha lei que faga unha reforma de delimitar a mellor competencias, pero non para roubarllas aos concellos, vale, como pretende o Partido Popular e como fixo o Partido Popular. E o sinto, pero é verdade, a Lei Montoro foi feita por vós e non por culpa do Partido Socialista. Foi unha decisión do Partido Popular. Con respecto á moción, a emenda do BNG, eu me vou a abster porque, bueno, non comparto instar a Xunta a que solicite ao goberno a derogación da lei, porque creo que se vai facer no seu momento, e tampouco creo que a FEGAM sexa a única persoa que teña que falar co goberno de España. Eu creo que se está facendo ben, que a FEM está tendo colaboración ahora mesmo co goberno e están en acordos, que a ver si se chegan a eles, e teremos que esperar a ver o que pase. Unha vez chegados esos acordos, aí o debatiremos. Por comunicado. Bueno.
Estamos todos de acordo en que o Estado non pode utilizar o remanente dos fondos municipais, pero non é o momento. E cando vai ser o momento? Cando xa non haxa remanente? Cando vai ser o momento? Porque o momento ao mellor é agora. E ao mellor hai que ser valente e derogar esa lei. Esa lei que foi aprobada polo Partido Popular. Entón non podemos esperar a posteriori, porque ao mellor a posteriori xa non hai solución. Porque os concellos xa non van a ter o remanente. Entón non entendo el sí pero non. El sí pero non, eu non entendo, e non todo vale. Despois o PP nos está dicindo que, bueno, que a lei Montoro se fixo porque naquele momento había unha quiebra da banca, claro, e unha das cousas onde se di é que primeiro a que ten que pagar é os bancos, e despois xa invertiremos en proxectos ou necesidades da veciñanza. Nos mantemos no que manifestamos xa na nosa primeira intervención. Non se pode permitir que o Estado neste momento utilice os fondos municipais do remanente, que utilice e os encante. E isto pasa por derogar a lei Montoro e, lóxicamente, ten que ser quen o inste a Xunta de Galicia, que neste momento é a institución que goberna o noso país, lóxicamente terá que ser, e con respecto a FEGAM, nós pensamos que neste momento é o organismo que coñece perfectamente as necesidades de todos os concellos galegos, porque moitas veces no reparto do Estado hai variables que non se teñen en conta, verdad? Hai variables como son os núcleos rurais ou urbanos, non se teñen en conta, non se teñen en conta que a nosa poboación está moi envellecida, ese tipo de cousas que son tan necesarias moitas veces para o reparto dos fondos e que verdadeiramente o coñece é a FEGAM. Por lo tanto, nós pensamos que é o momento de tomar decisións porque ao mellor despois é tarde. Ten palabra do Goberno. Bueno, anteriormente xa comunicamos a nosa disposición a votar en contra da proposta do Partido Popular. As razóns, pois, xa lles expliquei antes, non vou a repetirme con respecto ao que comentaron tanto a voceira do BNG como a voceira do PSOE, que ten que ver, pois, coas razóns que nos levan hasta aquí e con esa gran crisis que ahora remata nunha gran crisis todavía moito peor, non? Con respecto á moción a alegación do BNG, decidimos votar absternos porque non estamos totalmente de acordo con todos os puntos e ademais na moción seguinte, creo que dentro de duas mocións imos discutir ou debatir unha moción moi similar e nos temos preparada unha alegación, non? Para ela, entonces preferimos absternos agora e deixalo para un debate posterior. A palabra ao Partido Popular. Bueno, yo al final creo que volvemos a lo mismo, al final lo que se trata es de flexibilizar el gasto del dinero esfuerzo de los vecinos en su lugar. Miren, llevan 2 años gobernando. Si no quieren cambiar la ley, han tenido tiempo de sobra. Las cosas son como son. Es decir, yo creo que aquí, igual que nosotros le hemos hecho a disgusto. Fíjense lo que le digo. Supongo que hay disgusto para poder salvaguardar la situación de quiebra del Estado. Pero hubo que hacerla porque había que salvaguardarla de alguna forma. Tener futuro en aquel momento cuando lo que la había era presente. Pero ustedes llevan 2 años y no han cambiado. Es más, y no quieren cambiar si lo que están proponiendo, pues oye, es un poco apropiarse el dinero de los vecinos. Y cuando lo pueden hacer es lo mismo que hizo al año pasado el gobierno tan malo de Rajoy que permitió gastar el superávit. ¿Por qué nos permitió gastar el superávit en los últimos años? Se hizo hace un año y era legal. Ahora parece que todo eso es ilegal. Yo entiendo las necesidades de la administración, entiendo las necesidades del gobierno de España, entiendo el esfuerzo titánico que hubo que hacer. También entiendo los errores que hay en todos los lados, los entiendo. No, los entiendo. Así lo entiendo, porque es una situación singular, única y sobre todo, que oye, es difícil. Pero eso no quita que no se quieran apropiar el dinero de que nos demos. Eso no quita que el gobierno de España quiera dotar, como tiene que dotar, de 16.000 millones a las autonomías y a los municipios nada. Al municipio le saca los pocos recursos. Que hay que cambiar la ley, sin duda, que todo evolucione y todo cambia, sin duda, que hay que modificar las cosas.
Estamos. No decimos que no las cosas, pero es que llevan ustedes los años gobernando. Es que usted me habla siempre que somos toda la culpa del PP, pero oiga, en 40 años de democracia han cobrado ustedes más que nosotros. Para nuestra desgracia, pero es que es una realidad. Parece que somos nosotros los culpables de todo. No, por eso, pero además que... No, ya, parece que sí. No, y ustedes lo único que hacen es gastar el dinero que no se tiene, después alguien tiene que venir a recostar las cosas. Pero ya, es que hablamos de que dejamos, de que no hemos dejado a nadie atrás. Nosotros no hemos dejado a nadie atrás. A nadie atrás. Mire usted, cuando nos hemos encontrado económicamente con la peor situación económica de este país y hemos conseguido en 6 años darle la vuelta, generar cada año 1.500.000 de puestos de trabajo. Ustedes ya antes de este COVID ya estaban gastando más dinero, ya tienen un déficit público más grande del que ustedes manifestaban, igual que pasó hace 8 años. Así que hablamos de las cosas como no son. Yo entiendo todo el debate, la política y los intereses, pero la realidad es la que es. Y lo que estamos hablando aquí es de los recursos municipales. ¿A quién le corresponde gastarlos? A que se apropie el gobierno de España porque tiene su necesidad y las tendrá, pero también los vecinos de la Puebla tienen lo suyo. Y creo que hay formas de poder hacerlo, como se hizo el año pasado, permitiendo que el superávit de 2018 se gastara en el 2018. Si se pudo hacer antes, ¿por qué no se puede hacer ahora? Si se puede hacer con aquellos criterios, ¿por qué no se va a poder hacer ahora? Ahora, la responsabilidad de los gobernadores son ustedes. Son ustedes los que están forzando la historia y el acuerdo con la FEM y están tratando de que la FEM adopte un acuerdo por primera vez y no sea por la realidad. Y eso es bueno. Yo entiendo que no. ¿Y quién deroga la ley? Pues que mañana. Habrá que esperar. El problema es que hoy las circunstancias probablemente no se lo permiten. Pues y ahora que no se lo permiten, la culpa también es de los demás. Ustedes que siempre quieren, oigan. No me interrumpamos, que te quiero matar. Sí, claro, ya vamos a acabar, porque al final, de fondo, se estamos dando vueltas a otras cosas que no sé si tiene de debatir para esto. Bien, proceso entonces primero a votar a inclusión de enmenda, votos a favor de inclusión de enmenda, votos en contra, abstencións y por tanto se desvota a inclusión de enmenda. Pasamos entonces a votar moción tal como foi presentada no pleno. Votos a favor, votos en contra, non hai abstencións e 5 votos a favor. Ben, pasamos ao punto número 7, que é moción do Grupo Municipal do BNG para a elaboración dun plan galego de reactivación económica. Teñen emendas que presentar as portavoces. Pero teñen que chegar á mesa, E aquí debe quedar los Entonces, bueno, por lo menos o que quede no expediente, sí. Non as outras mocións, pero que non debe ser. Bien, cando quiero venir, empezamos. Boa noite a todos e a todas. Bueno, esta é unha moción que se presentamos no seu momento ao pleno anterior. E a crise económica e social que estamos a vivir como consecuencia da pandemia da COVID-19 vai ter unha virulencia especial na Galicia. Unha situación económica xa moi debilitada e dependente. Nesta situación é imprescindible facer políticas atrevidas, valentes e decididas que rachen coa dinámica de parcheo, que o único que fai é sustentar o sistema que rebota os efectos da crise sobre os sectores máis desfavorecidos, sobre as clases populares. Os grandes beneficiados serán, como remediamos, serán, pois, sempre, a banca e as grandes corporacións económicas. Os concellos non teñen competencias estruturais en materia económica e política fiscal
As decisións que se poden adoptar para facer fronte á crise no ámbito local van depender das medidas legislativas e executivas que se adopten polo Estado español e pola Xunta de Galiza, para que a administración local poida despregar a súa capacidade de actuación nesta situación. É fundamental a derogación da Lei Orgánica 2/2012, o 27 de abril, de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira, máis coñecida como Lei Montoro, xa que esta lei recolle 3 regras fiscais de estabilidade, regra de gasto e débeda, para priorizar o pago da débeda aos bancos. Esta lei deriva da modificación do artigo 135 da Constitución Española en 2011. Sen a derogación desta norma, as posibilidades de actuación das diferentes administracións veránse moi minguadas e quedarían en actuacións de beneficencia. Están a ser cada vez máis preocupantes as informacións en distintos medios de comunicación da intención do Ministerio de Facenda de utilizar os depósitos remanentes municipais no canto de permitir que sexan utilizados polos concellos en actuacións da súa competencia. Esta decisión deixaría a administración local sen ninguna capacidade de acción. Nunha situación como a que estamos a vivir, é fundamental a elaboración de mecanismos de solidariedade social nacionais, claridade dos recursos dispoñíveis en cada nivel da intervención pública, priorización do emprego colectivo destes recursos para que cheguen a quen os precisa, sen que dependa do concello no que residan, e exercicio responsable das competencias de cada institución, evitando duplicidades, solapamentos e valeiros inadmisibles. Para isto, faise preciso a elaboración dun plan galego de reactivación económica e social, consensuado entre as distintas administracións, forzas políticas, sectores e xentes sociais. Este proceso debe estar dirixido polo Goberno galego e referendado no Parlamento galego. A FEGAM, como asociación dos concellos e deputacións galegas, debe xogar un papel fundamental, sen delegar na FEM a representación dos concellos galegos. Os concellos galegos van ver máis diminuída a súa capacidade de intervención, investimento e gasto se a interlocución municipal ten como referencia o mapa municipal estatal. Dada a estrutura da economía galega, cunha elevadísima porcentaxe de traballadores e traballadoras por conta propia e pequenas empresas, o Plan galego debe ter especialmente en conta a súa situación e establecer axudas directas complementarias das do Estado para que podan seguir a desenvolver a súa actividade. Debe haber unha actuación urxente do Goberno galego a estes sectores de economía, como xa aprobaron outras comunidades autónomas. Por estes motivos, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galiza a iniciar a elaboración dun Plan galego de reactivación económica consensuado con todas as administracións, forzas políticas, axentes e sectores sociais. Este plan debe delimitar claramente as competencias das distintas administracións para evitar duplicidades e valeiros no emprego dos recursos públicos. 2. Instar a Xunta de Galiza a elaboración con urxencia dun plan galego de axudas que complemente as medidas do Estado autónomos de PEMES. 3. Instar a FEGAM e a Xunta de Galiza a exigir a derogación da Lei Montoro para permitir que os concellos poidan desenvolver toda a súa capacidade de investimento e gasto. E 4. Último, manifestar a firme oposición da Corporación Municipal a calquera pretensión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear os fondos municipais. Ten a palabra por dos socialistas. Ben, pois, bueno, é verdade que necesitamos de un plan galego de reactivación económica. E é o que votamos en falta por parte da Xunta de Galicia, que a día de hoxe non nos plantexara un plan de reactivación económica galego. Un plan para os traballadores, para as pequenas empresas, os autónomos, con axudas directas como deron en outras comunidades. Aquí non se fixo nada. Pedímosle que fixera contratos estables para todos os profesionais sanitarios en Galicia, que non son tantos, sobre todo médicos, porque non hai apenas, pero tampouco fixo. Pedímosle que nas residencias que intervina, tampouco interviu. Le pedimos un auténtico plan de acompañamento para a hostelería ou para o sector cultural, e fixo un plan cultural que todo o sector o rexeita en Galicia. Pedíuselle que se nos dera os concellos información, que dera material. Cando fixo as primeiras remesas, mellor non falar xa delas, as que nos traban os concellos. Os erros os comprendemos totalmente, porque era unha situación nova para todos, para a Xunta de Galicia tamén, pero o que non podemos permitir é un relato de que todo estaba ben feito, porque non hubo xestión, entón non hubo erros, porque non existeu nada.
a defensa da sanidade pública universal en Galicia, a defensa do estado do benestar, unha política económica de reconstrucción, e que necesitamos tantas cousas que poderíamos estar aquí nombrando moitísimas políticas a nivel de Galicia, donde o señor Feijóo ainda a día de hoxe non nos plantexou absolutamente nada, para que despois vostedes nos falen do goberno de España, cando o goberno de España sí que desde o primeiro momento colleu as rendas sanitarias e logo as económicas. Por iso, a mellor, necesita chegar a acordos de cartos de todos, non solamente é que se quede o goberno cos cartos. Temos moito que facer no ámbito, en todos os ámbitos, xa que todo isto vai a cambiar as nosas vidas, pero para isto necesitamos un presidente da Xunta que se ten que sentar cos concellos, escoitalos e cas diputacións, e é o único que non fai, non nos escoita, non nos atende e non fai nada. Está aí, por estar. Non por que votar, de verdade. Nada. E non podemos por tanto vengar. Do Partido Popular. Bueno, yo mira, ya no sé, al final parece que vivimos en dos puntos distintos. Yo entiendo que la política lleva estas cosas, pero la realidad es que, hombre, todo se puede hacer mejor en la vida, pero lo que no se puede acusar de no hacer nada cuando ya he hecho parte de la labor. Creo que la Xunta de Galicia ya puso en marcha hace mucho tiempo un comité de expertos económicos a los que todo el mundo pone nombre y apellido. Son públicos y notorios, no como otros que al final lo reconocen que no tienen comités. Para tratar de mejorar la calidad de vida, sobre todo en dos frentes muy importantes. La protección de la salud de las personas y ofrecer liquidez inmediata a los autónomos, a las pequeñas empresas y sobre todo a las familias. Creo que eso todo saliendo del diálogo social, se fue consiguiendo inyectar liquidez inmediata a las pymes y a los autónomos, se hicieron líneas de préstamos avalados hasta 250 millones de euros, garantizados por la Sociedad de Garantía Recíproca para fijar por bancos, avalando 200.000 euros a cada negocio para atender sus necesidades siempre cumpliendo los requisitos. Se pegaron 4 años para movilizar préstamos, se aplazaron las cuotas de amortización de los intereses de los préstamos formalizados con la Xunta de Galicia, se suspendieron los plazos para presentar los impuestos, se agilizaron el plazo de proveedores para que todos aquellos que tuvieran liquidez pudieran asimismo pagar a quien debían, se anticiparon dinero, 1.500 euros a toda la gente que estaba inerte, que la administración del Estado no había pagado y que aún hoy parece ser que hay 150.000 personas que todavía no han cobrado. Se han hecho eso, guías para mejora de prevenciones sanitarias, el programa de IGAPE se ha establecido canales gratuitos para que los empresarios tengan asesoramiento y puedan referirse a nuevas líneas de financiación de todos los sectores. Se han hecho proyectos innovadores transferibles al sector de la salud, plataformas de venta. Bueno, se ha adelantado el pagamento de riesgo para que la gente tuviera liquidez, para que eso no fuera un problema mayor de todo lo que estábamos ocurriendo. Se ha incrementado más del 10% de la cantidad destinada a las ayudas de inclusión social, se aprobaron un mayor orden de ayudas para las entidades sociales de inclusión en la historia de Galicia, se han aumentado las ayudas al alquiler para todas las personas en situación de vulnerabilidad, para que nadie se quedara fuera de su casa, se han establecido ayudas extraordinarias a las familias gallegas que realmente son necesarias del bono social, se ha incrementado el bono, se ha hecho un plan de transformación digital en las pequeñas empresas para mejorarlas, se ha establecido una ayuda para todas las empresas para la adquisición de todos los materiales necesarios para el COVID-19. Se han hecho muchas cosas, habrá muchas que quedan por hacer sin duda, pero creo que lo que no se le puede saber es acusar de no, como dice usted, que no está ni se le espera. En política todo vale, todos sabemos que hablar no tiene, como suele decir, no tiene que hacer, pero en realidad no es la que uno quiere ser, sino que por desgracia es la que es. La gente ha votado hace 15 días y ha votado lo que ha votado. Y creo que en cuanto al superávit hubo manifestaciones de antes. No sé cuál es el problema para que no podamos usar el superávit del ayuntamiento para, con ciertos criterios de sentido lógico, combatir el COVID cuando el superávit en 2018 se ha podido hacer. Ahora parece que todo lo que era posible ahora legalmente es imposible
y nos quieren hacer convencer que eso es lo mejor para todos, planteándonos una opción que realmente es más una apropiación que un consenso. Y bueno, mira, datos hay aquí, yo tengo un montón de después de ver el trasfondo de la historia, del fondo sé qué es, y como tampoco nos vamos a seguir hablando después de las mociones que tenemos aquí. Bueno, con respecto á moción que presenta o Partido Popular, bueno, nos temos unha... Perdón, Renegar, disculpade. Temos unha emenda, bueno, vamos a ir comentando. Nos, no primeiro punto, estamos de acordo con iniciar a elaboración dun plan galego de reactivación económica, pero consideramos que é importante e imprescindible que este plan, en este plan se delimiten claramente as competencias das distintas administracións, porque desde a localidade, non? Desde o municipio que nos encontramos moitas veces e que temos problemas de competencias para poder realmente resolver os problemas reales da veciñanza e digamos que non están delimitadas como debido, non? Espera, estaba pensando que estaba dicindo tú dicindo al revés. Estaba dicindo al revés, sí. Estaba pensando, ¿qué estás dicindo? Estaba reflexionando sobre certo. ¿Pero debe retirado o non? No, retirar o segundo párrafo, vale? O das competencias, porque vos centrades exactamente, e temos... Antes, cando me referín no debate do anterior punto, falaba da importancia que tiña na lei de 2013, claro, estaba lendo e estaba confusa, na lei de 2013 que os concellos tiñan a posibilidade de realizar competencias que non estaban totalmente descritas, pero que respondían ás necesidades da veciñanza, o cal facía que moitas veces os problemas dos veciños tiveran solución. Agora mismo, temos un problema precisamente a ese respecto, que nos impide moitísimas veces dar resposta e solucións aos problemas varios que xurden, non? Entón, o que queremos é que se retire ese punto en concreto, ese apartado. Este plan debe delimitar claramente as competencias das distintas administracións para evitar duplicidades e veleiros no emprego dos recursos públicos. E logo retirar o punto 4, o de manifestar a firme oposición da Corporación Municipal a calquera presión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear os fondos municipales. Bueno, é algo que queremos deixar no aire, analizar cando xurda a proposta, e estamos totalmente de acordo cos puntos 2 e 3 de instar a Xunta de Galicia a elaboración con urxencia dun plan galego de axudas directas a autónomos e pymes, e de instar a FEGAM e a Xunta de Galicia a exixir a derogación da Lei Montoro para permitir que os concellos poidan desenvolver toda a súa capacidade de investimento de gasto. Con respecto ao que decía o Partido Popular, pois leo moitísimas cousas que non sei se están facendo ou fixo o goberno galego, pero a realidade é que nos concellos se nota pouco ou moi pouco. Neste Concello da Pobra, xa lle comentaba antes a concelleira do Partido Socialista e do goberno todas as cousas que tivemos que atender. Fíxese que logo falará a concelleira de Educación, pero tivemos incluso que dotar a familias con ordenadores, tivemos incluso que dotar a familias con líneas de internet, porque tiñamos a familias desfavorecidas sen recursos, sin posibilidades de de atender a escola, non? Estaban totalmente marxinados dentro do que era a pandemia e o confinamento. Eses recursos non existiron para nada, non viñeron da Xunta de Galicia. Non creo que fora a excepción a Pobra do Carabiñal. Con toda a seguridade pasou en todos os concellos de Galicia. Se fixeron cestas de compras para familias vulnerables que estaban fora do sistema. Faltou equipamento de protección en hospitais, no centro de saúde, médicos e enfermeiras víanse peor dotadas que o persoal de limpeza deste concello. Por dar un exemplo, probablemente
parte ou todo o que di vostede aí pois é acerto, pero ao final o importante, o que realmente soluciona a vida das familias, pois non chegou e esperemos que estemos preparados para que chegue no futuro, porque está claro que o plan da Xunta no Concello, no día a día, na realidade esa que vostede fala, non se ve ou se ve moi pouco. No palabra, por favor, delegado. Ah, sí. Home, eso que aparte son todas enmendas, No, pero dos. Ya, un segundo. Ahora sí que podemos conectar por todo descanso. Son las 10:30, se ha pasado los horas de descanso. Ah, vale, estupendo. Muy bien.
Mira, Pues ahí va, porque dice no tuvo nada. ya, pues, no me quiero poner a ver las manos. Bien, invadir esto, que sea contrario. Dios, no me acuerdo. Cuando después de más
Dice la llamada del pico, Qué entonces. suerte. Cántate. Hay más, Ay, no mes de marzo. sin ayuda. Sin nada. Simplemente que meter un escuchar de una consideración que si no puedo para que se entera de pasar. Pensaba que tenía que no me moleste cuando me da Que nos volvemos regulares después. Toma, pues yo no sé. Corta, eso corta. Esa palabra, el portavoz general, sería. Ben, vamos a ver. En resposta á portavoz do PSOE, dicirle que dentro do BNG tamén estamos de acordo en que dentro da Xunta que elabore un plan económico de reconstrucción. Vale. Respecto da súa emenda, dicirle que estamos de acordo coa súa emenda sempre que sexa unha engádega da que presentamos nós. Vale, da nosa opción. Sempre que se tenten nos catro acordos. Ben, respecto do Partido Popular, mas estou de acordo co que di o portavoz. É certo que se consideran préstamos, aprazamentos, facilitaron prazos, adiantamento da risga, aumentaron axudas, etc. E tamén falaba dun comité de expertos ao respecto. Pero, bueno, eu simplemente lle pregunto se nos pode dicir aquí cal é o nome do plan económico elaborado polo comité de expertos. ¿Sí? Que desto sería a súa principal función, entre outras. E a nos cobra, pois, simplemente dicirle con respecto a súa emenda, vamos a ver, retirar o segundo parágrafo, que consideramos que é importantísimo delimitar as competencias para evitar duplicidades e posibles sancións administrativas e económicas. E o exemplo desto temos na consulta que fixo durante a pandemia o que foi o Concello de Pontevedra ao Ministerio de Facenda. E cal foi o seu resultado, a súa resposta. Ben, entón, e en canto ao segundo, retirar integralmente o punto 4, que decide que parece ser que non defenden os intereses do Concello. Cuarto punto, non sei, manifestar a firme oposición da Corporación Municipal a calquera pretensión do Ministerio de Facenda e incautar ou bloquear os fondos municipais. Se están de acordo que os bloqueen os fondos, é dicir, os remanentes que temos para poder solventar e sair a axudar a sair desta crise aos nosos veciños e veciñas, segundo.
portavoz socialista. Sí, bueno, o PSOE presenta esta emenda e quere poñer este punto, non? Non pretende sacar a vosa moción. O Concello instará a Xunta de Galicia a creación dun fondo extraordinario, bueno, o que está lendo aí, non? Porque pensamos que no caso dos concellos o traballo foi especialmente destacable, pois tivemos que afrontar a xestión a pé de rúa dunha situación que de seguro é a máis complexa a que se enfrentaron no actual período democrático. Nas nosas costas recaeron en boa medida a aplicación de protocolos de seguridade nos espazos públicos, atención ás persoas máis vulnerables e un largo etcétera de accións que tivemos que decir. Entón, presentamos esta emenda porque creemos que é o momento de que a Xunta de Galicia asuma a súa responsabilidade e axude aos concellos nesta situación, máis do que xa é actual. Están asumindo competencias da comunidade autónoma para non deixar os seus veciños e veciñas abandonados e transfira ás entidades locais fondos extraordinarios, incluindo parte dos recursos que perciba en virtude do sinalado Fondo Especial para a Reconstrucción que impulsa o Goberno de España. Polo tanto, presentamos esta emenda. Nada máis. Quero hablar con portavoz do Partido Popular. Bueno, nada, nosotros vamos a votar en contra tanto de la moción como de las enmiendas. Entendemos que los 300 millones están muy bien, pero creo que primero hay que saber si de qué dinero dispone la Xunta de Galicia de los 16 millones que tienen recibido las comunidades autónomas y con qué hacer. Nos sorprende. Bueno, le agradezco al portavoz de BNG o concejal de BNG que al menos reconoce que existe un plan. El nombre lo desconozco. Sé los nombres de los expertos que funcionan, pero el nombre yo creo que es lo menos importante. Lo importante es que se movilizan recursos para que tanto las empresas y los ciudadanos pues tengan medios para afrontar esta gran crisis. Creo que es lo más importante, no el nombre en sí. Me sorprende las manifestaciones de la portavoz del Partido Socialista. Resulta que en la enmienda anterior parece que no estaba de acuerdo con que se flexibilizara el dinero de España, y no estaba de acuerdo con el gobierno de España con la FECAM, y ahora resulta que está de acuerdo en que manifestar la firme posición de la Corporación Municipal a cualquier pretensión del Ministerio de Hacienda de propiedades del dinero. Es que en la moción anterior que llevamos nosotros, se votaba en contra de la flexibilización del gasto para poder hacer uso de lo remanente, y manifestaba que no, porque estaban pendientes del acuerdo que están negociando con la FED, toda esta historia, y ahora está usted de acuerdo con el punto número 4 de la moción del delegado, donde se manifiesta todo lo contrario. No sé, es que unas dos cosas. ¿No? Si dice que está de acuerdo con la moción, está de acuerdo con los puntos de la moción. Si lo que enmienda es un añadido y no una eliminación, pues lo supongo. Pero bueno, es su libre decisión, yo no tengo ningún pero bueno, eso para aliviar. Nosotros estamos, es decir, el plan económico se está realizando, se mejorará cuando haya más recursos y se buscará siempre el consenso con todas las fuerzas y el diálogo social, y creo que es algo que ya se está haciendo, que todo es mejorable sin duda. Y en cuanto a las mociones o las enmiendas, no estamos a favor de ninguna de ellas. Bueno, con respecto ao punto 4, é que non se está falando de incautar ou bloquear os fondos municipais, simplemente non o consideramos ahora mismo que se esté falando deso. Pero, sobre todo, con respecto ao punto 1, as competencias nos consideramos que xa están delimitadas e que moitas veces o feito de que estean tan delimitadas nos leva, por exemplo, a ter problemas para implementar determinados programas ou determinadas actividades, por exemplo, que poidan ter que ver con emprego ou con comercio, que non son competencias que temos realmente que non son propias. Por lo tanto, temos sempre dificultades os concellos para poder responder ás necesidades que poida haber, que son moitas. Por lo tanto, esa delimitación ao final convírtese máis nun problema que non a solución. Ese desde o noso punto de vista, ca nosa experiencia que temos hoxe por hoxe de goberno, non? Entón, a eso nos referíamos. Entendemos que parece
queda máis claro e que dá máis resposta ao feito que estean delimitadas, pero ao final é unha limitación para a propia acción de goberno. De aí ven que preferiríamos que ese parágrafo pois se retirara. Vale. Bueno, por experiencia, non sei a que se refería o voceiro do BNG co caso de Pontevedra, sinto, pero non sei cal é o exemplo, porque non coñezo, né? E, bueno, con respecto ao Partido Popular, vimos unha crisis gravísima, comentamos ahora mismo que nos están repetindo hasta saciedades, supoño que para que nos vayamos poñendo os pés na terra, que a peor crisis en un século. E en un século tivemos 2 guerras mundiales. Polo tanto, a situación debe ser tan mala que eu creo que non somos aínda conscientes da realidade. Eso é o que creo. Eso é o que creo. Polo tanto, precipitarnos o mellor, tomando decisións e aquí que poden quedar ben e que poden ser políticamente correctas, cando non sabemos o que nos vai vir por diante, pois o mellor non é, desde o noso punto de vista, o máis adecuado. Por eso, preferimos, no punto 4, por exemplo, esperar a ver que pasa, non? Non olvidemos que o goberno de España acaba de chegar a un acordo, bueno, en Europa chegouse un acordo que no que se reparten pois creo que 140.000 millóns de euros nunhas condicións que van a ser beneficiosas para toda España e esperamos e deseamos que tamén para Galicia. Veñen, creo que a acción de políticas moi diversas e temos que ver como todos e cada un das institucións podemos formar parte da recuperación dun país que, desgraciadamente, pois vai vivir uns meses e tal vez uns anos pois moi difíciles. A prudencia nos leva pois a non poñer non precipitarnos, non? E pois ir a apoiar o que estamos convencidos que debe ser. E esa é a razón pola que tanto falamos no punto das competencias, no punto primeiro, como non nos precipitamos no punto 4 manifestando unha oposición a ese punto, porque además nadie hasta agora fala de incautar nin bloquear. Eu falo, os BNG. Vamos a ver. Cando algo non é animado e non ten nome, é que non existe ou simplemente se queda nun interrogante. Entón, non é que veñamos dunha crise, é que ainda estamos a entrar nela. Ainda que xa hai xente que sí que xa está a notar dende hai tempo, vale? Entón, vamos a ver, o que está a facer dende a Xunta de Galicia son unha serie de parches, mediante esmolas, que non veñen a solucionar o problema presente, nin o futuro. Entón, non se trata de esmolar café para todos, porque o que necesita ten, ou simplemente auga, só velho café. O que hai é que presentar un paquete de medidas consensuado entre todas as forzas políticas e xentes sociais que non se solapen entre unhas e outras as que se acorden da parte do Goberno do Estado e da propia Xunta de Galicia para todos os sectores prexudicados pola pandemia. Sen acordos populistas de ningún tipo. Simplemente hai que mirar as necesidades nos nosos veciños e veciñas e axudarles en todo o posible, no que nós poidamos, sen precipitarse, por suposto, pero sen demora, que non vai a ser que cheguemos tarde. Ben, ceso en todas as votacións. Vamos a votar en primeiro lugar a emenda do Partido Socialista de Inclusión. Votos a favor. Votos en contra. E aprobase con 8 votos a favor e 5 en contra. Vamos a votar entonces a de Nos Pobra. Votos a favor. Votos en contra. Non se inclúe a emenda. E pasamos a votar a moción enmendada. A última foi 6. Non podemos... En contra, Sí, 6, 7 en contra. 6 foi 7 en contra. E entón votamos a moción enmendada co
Alguén do PSOE? Votos a favor? Sí. Votos en contra e apróbase por 8 a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Municipal de Nos Pobra, reclamación á Xunta de Galicia aos medios persoais e materiais que garantan as necesarias condicións higiénico-sanitarias nos centros públicos de ensino. Ten a palabra a Concepción de Ensino. Vamos a hacer otra segura. Nos vamos a obligar que te chegue. No te chegues, ¿eh? No tengo mascarilla. No, tú así. E o Concello empezamos. No digas. Ya no abrimos también pero estas horas. Lo único posible es estar aquí, ¿no? Boas noites a todos e todas. Ben, a comunidade educativa galega estaba expectante, pero xa non está expectante porque xa temos un protocolo para o curso que ven, non? A verdade é que tiñamos esperanzas de que a Xunta de Galicia acometese a principal tarefa que creo que nestes momentos debería ter encomendada no ámbito educativo. Xa non se trata de florituras nin de facer protocolos de 90 páxinas, sino se trata de atallar directamente o peor problema sanitario pero tamén educativo, porque non garantir a seguridade sanitaria do alumnado levará sin dúbida a que a educación non poda ser presencial. Sabemos que, pola experiencia que tivemos no último trimestre do curso pasado, que a educación non presencial, a pesar da boa vontade dos docentes, non? Que nos vimos tamén bastante solos e bastante, tendo que tomar decisións, todo o claustro dun colexio respecto a como íbamos facer as cousas, porque as directrices non chegaban ou chegaban tarde, non? Entón, non está garantida a igualdade na educación. Se non é presencial,
e, bueno, ante esta situación de pandemia é moi posible que se faga o que se faga, pois en algún momento pois teña que deixar de ser presencial. Pero, dende logo, desde a Xunta de Galicia non se poñen os medios adecuados para que isto non ocorra, non? A ver, a calidade do ensino no colexio, a igualdade para todos está garantizada por unha atención profesional en igualdade de condicións a todos os nenos e nenas. Isto non se pode garantir cando a educación non é presencial, porque sabemos que a situación sociocultural e socioeconómica das familias non é para nada a mesma. Entón, bueno, penso que non se van dar as circunstancias idóneas para tratar de que se poda manter a saúde do alumnado e do profesorado, porque unha das principales eivas que ten o protocolo é pois o non distanciamento social. Ali se trata de convencernos, non, de que 1 metro de separación nas aulas é suficiente, de que forman un grupo, digamos, seguro, 25 alumnos por aula. Eses 25 alumnos veñen da súa casa, veñen da rúa, non son 25 alumnos illados nunha burbulla, sino que veñen dunha realidade social da rúa, da familia, etc., que se van xuntar a 1 metro de distancia na aula e a 1,5 metro de distancia nas outras dependencias do colexio, no patio, nos pasillos, nos cambios de actividade. Bueno, incluso hai algún comentario no protocolo como curioso, non? Que me chamou a atención, como que decían de falar baixo para non emitir gotículas. Entón, isto, bueno, eu quedei abrallada, sinceramente, non? E logo, pois, se non se pode garantir ese metro de distancia, que haberá moitos casos en que nin siquiera ese metro se poda garantir, entonces os alumnos terán que estar con mascarilla dentro da aula toda a mañá. Por suposto, os docentes teñen que estar con mascarilla toda a mañá, é lógico. Pero, bueno, eu creo que o protocolo da Xunta, bueno, non dá solucións, a xente está moi preocupada e ten moito medo, e con razón. Un caso nunha unidade conlevará que toda ese grupo vaya para casa en cuarentena, non? 3 casos supoñerá que todo o nivel vaya para casa ou todo o colexio. Entón, o que se está propiciando é que todo o colexio teña que ir para casa e que entonces a educación non poda ser presencial. Todo eso sempre desde a perspectiva de profesionais de todas as edades, de todas as condicións, con a súa carga de eficacia a hora de ter ou non ter habilidades que non se adquiren da noite para a mañá, hai de todo, non? E hai xente que, bueno, por edade, que está pois casi a punto de subidarse, pois o mellor é bastante duro, digamos, conseguir a calidade precisa, non? Pero tamén o que decía antes, as desigualdades sociais e educativas. Por todo isto propoñemos ao pleno os seguintes acordos: demandar á Xunta de Galicia a dotación de persoal que permita unha educación obrigatoria cun máximo de 15 alumnos por aula, axustándose así as recomendacións derivadas do COVID-19. Demandar á Xunta de Galicia un plan de dotación de medios informáticos que no caso dun abrocho da pandemia que faga pouco recomendable a presencialidade e garanta a todo o alumnado o acceso á educación. E demandar á Xunta de Galicia que proporcione todos os medios materiais precisos para asegurar as medidas de protección e higiene. Partido Socialista. Bueno, pois concordo con todo o que acaba de mencionar a Concelleira de Educación e tendo en conta que estamos de acordo que a educación é mellor a presencial que a teledocencia, hai que pensar en que podemos en calquer momento termos que volver a enfrentarnos a un confinamento. Entón, a mí me gustaría que a Xunta de Galicia, bueno, o Partido Socialista me gustaría
que a Xunta de Galicia tivese en conta de facer un plan para reducir a fenda digital e de aprendizaxe no marco das súas competencias autonómicas, que axude a superar as desigualdades existentes garantindo a equidade e calidade do noso sistema educativo, asegurando a continuidade educativa a distancia do noso alumnado para que siga aprendendo nas mellores condicións posibles. Porque vimos que eso foi un problema realmente grave. Deberíase de ter en conta un plan que leve un impulso dun grupo de traballo que analiza a situación actual en relación coa fenda digital e de aprendizaxe que exixe nos centros educativos da comunidade autónoma. Propostas de acordos con empresas de telecomunicacións, así como educativas e a UNED para eliminar ou reducir ao máximo o custo de accesos aos recursos educativos online que potencien a utilización de plataformas, a escola virtual de distancia como vías para que o alumnado poida avanzar ao seu propio ritmo de aprendizaxe. Traballar en colaboración con o Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que o programa de extensión da banda ancha de nova xeración que prevé axudas para as zonas onde non hai cobertura simplemente canto antes, propiciando que o 100% da poboación en España e en Galicia, en concreto, teña acceso a Internet. Habría que adoptar medidas necesarias para que o alumnado que o necesita acceda a axudas específicas que lle permitan obter un dispositivo persoal con conexión á rede que poida utilizar no seu fogar para o seu proceso de aprendizaxe. Poñer en marcha un plan especial de formación para os docentes en capacitación TIC sobre metodoloxías de ensinos activos a través de ferramentas de aprendizaxe a distancia. Poñer en marcha accións de formación dirixidas ás familias e outros axentes da comunidade educativa co obxectivo de formarlles en competencia digital e ser máis eficaces no uso das TICs e así servir de apoio na aprendizaxe dos seus fillos e fillos, porque foi moi complicado como podemos vivir todos os pais. Contribuir a activar as redes de voluntariado educativo non presencial vía telemática ou telefónica consistiría en prestar axuda e asesorar as familias co fin de axudar para afrontar retos didácticos específicos, idiomas, matemáticas, ciencias, etc. Elaborar un protocolo de actuación educativa ante calquera posible suspensión da actividade presencial e por motivos de excepcionalidade, alarma ou urxencia. En vez de ter todo isto, o dito pola concelleira, atopámonos con un protocolo cero, non temos nada. Todo recae sobre os centros e iso creo que non teñen todo a responsabilidade deles, están sós e iso é o que non se pode consentir por parte da Xunta e é o que se bota en falta no ámbito da educación. He falado un pouco de nada. Ben, gracias. Ben, estou de acordo co que acaban de comentar a concelleira e máis a portavoz do PSOE, pero simplemente lembrarlles que hai 2 días máis dun milleiro de docentes rodearon San Caetano de madeira pois simbólica en protesta e repulsa polo protocolo este da COVID-19. Un protocolo que se aprobou sen negociado nin cos sindicatos, nin coas AMPAs, é dicir, con ninguén. Yo me lo guiso e yo me lo como pan palomo. É dicir, non o negociaron con ninguén da comunidade educativa. Só negociaron, eso sí, coa empresa que o elaborou. ¿Sí? Ademais, bueno, eu non sei se se leron todo o protocolo, creo que son 99 páxinas, anexos incluídos, engadidos. Ben, entre este protocolo que non ten ningún desperdicio, vou a dicir algúns exemplos. Por exemplo, non exime de responsabilidade de ningún tipo ao profesorado, é dicir, exime de responsabilidade de contagio. Que mañán pode vir un pai ou unha nai e dicir, ti eres o culpable de que o meu fillo se infectara e te vou a denunciar, vale? Ese é un primeiro punto xa. Despois, é un protocolo que non ten previsión económica ninguna. Os gastos derivados da pandemia a conta de quen corren? Dos propios centros educativos e, no caso da sanidade, é dicir, dos propios concellos, que teñen que incrementar o número de persoal de limpeza para desinfectar. Ben, danlle funcións de persoal sanitario ao profesorado, entre outras, ao docente, cando non temos nin idea. Despois, é dicir, porque temos que facer un autodiagnóstico a diario. Despois, que máis? Non hai previsión ou un plan específico de teletraballo.
no caso do novo confinamento, simplemente hai un par de parágrafos que pasa, nada máis. As medidas sanitarias nos centros non son as necesarias, nin nos centros nin no transporte escolar. Eu non sei se se quedaron co que pon do transporte escolar. É dicir, que o condutor e a persoa, a cuidadora ou o cuidador que vai no transporte, pode facer o que lle dea. Pode meter o autobús cheo de arriba abaixo. E lembrarle que, por exemplo, aquí non temos neste concello, pero, por exemplo, no concello de Ribeira, o alumnado que vai ao Instituto de Eulalia Doura, que procede da zona lindeira co Porto do Son, ten que ir nun autobús interurbano que ten que baixar nunha rotonda, atravesar dúas rotondas, incluída a do polígono industrial de Xarás, para coller un segundo autobús. E vai misturado con todo tipo de persoas, sin respetar as distancias. Entón, se esas son as medidas do protocolo, iso sí, o que hai que preguntar é que van facer cos 120 millóns que veñen destinados á educación dentro do goberno central. Desde logo, que con todas estas medidas económicas e demais, este plan económico parece ser que os centros públicos non vai nin un só euro. Aos centros privados irán, os concertados, digo eu. Que tampouco se menciona nada deles ao respecto no protocolo, que se fixaron. Pois ben, o que resulta chocante e me resulta indignante é o seguinte: que vimos dunhas eleccións do 12 de xullo, onde se tomaron todas as medidas sanitarias, por haber, que se respetaron máis, vamos, ata o increíble, con xente maiores de idade e que nos pretenden confinar nos centros educativos 25 nenos ou 30 menores de idade, máis alumnado repetidor que non conta, que eso non se di, que non conta, en eses números. É dicir, con que tipo de medidas higiénicas? E os que traballamos aí, como facemos? E os que estades aquí, que a maioría de vos tedes fillos, fillas, netos ou netas incluso, non ides a estar un poquinho da mosca detrás da orella e con medo na casa que cheguen os vosos fillos ou fillas? Eu estaría, desde logo, polo menos con este protocolo. Entón, xa vos remato, o que hai que pedir é un protocolo que garanta, sobre todo, o que é a saúde e a seguridade de toda a comunidade educativa, nada máis ni nada menos, e que se investan os cartos que hai que investir. Respecto da emenda que presenta o Partido Popular, teño que dicir unha cosa, que se queda un tanto light, porque, por exemplo, fala da total seguridade, e estou de acordo con eso, que garanta a total seguridade sanitaria nos centros educativos, e no transporte, hai que contar tamén con iso. Que o alumnado que vai no transporte, e non solamente nos centros de primaria, sino nos de secundaria, como o caso que dispuxen de Ribeira, que é transporte interurbano. E, por exemplo, respecto do segundo punto, maior normalidade na aula. A maior normalidade na aula ven restringida pola ratio. A ratio que se aconsella que sexa de 15 alumnos ou alumnas. Que irá matándose. Sí, xa non mataba. Entón, é dicir, a ratio hai que melloralas. Se non se melloran as ratios, non imos ter esa maior normalidade. E lembrar que onte que saiu o concurso provisional de traslados, de xente que está de mestres a mestras que están en expectativa de destino ou son interior de institutos e demais, e que hai moitísimos centros que lles falta profesorado, que non apareceron aí, que hai un montón de reclamacións ao respecto. Moi ben. Ten unha reconciliación do Partido Popular. Boas noites a todos. Vale, vamos a ver, desde a Xunta están a traballar para que o comezo do curso 2020-2021 poda levarse a cabo coa maior normalidade posible, pero tamén con maior seguridade. Con medidas que garantan o cumprimento das normas de distanciamento social, pero tamén que garantan a constitución dos objetivos educativos dos nosos escolares despois de pasar por un curso 2019-2025. Por lo tanto, non se pode instar a traballar nalgo que xa se está facendo baixo un rigoroso criterio sanitario e educativo. E por eso tamén temos que propoñamos a emenda que consistirá en instar a Xunta a garantir a total seguridade sanitaria nos centros educativos para o vindeiro curso 2020-2021 a través do cumprimento dunha normativa específica acorde á calidade dos centros educativos de Galicia e tamén instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha todas as medidas precisas para garantir a maior normalidade nas aulas e para establecer a mellor situación posible para a consecución dos obxectivos académicos marcados para o curso 2020-2021, con especial énfase no cuidado do benestar emocional de todo alumnado na volta ás aulas.
Temos que decir que o Goberno galego realizou nos últimos meses unha análise da situación da nosa comunidade de cara ao curso 2020-2021, nunca estuvo parado, e avaliou a realidade dos centros educativos. A realidade dos centros de Galicia é totalmente diferente ao resto de comunidades autónomas, tendo en conta a dispersión poboacional e a diferencia que hai nos centros rurais e nos centros urbanos. Tendo en conta esta realidade, a Xunta realizou un protocolo en consonancia a Consellería de Educación e de Sanidade. Este protocolo foi presentado aos sindicatos en dúas convocatorias na mesa sectorial e os sindicatos se negaron a debatelo. Levantáronse sin siquiera debater nada. O que non é normal é que un protocolo de máis de 90 follas que este todo mal. Non había nada que debater, non había nada que podíamos cambiar, non nos gusta a distancia do metro, que non nos gusta, parecenos pouco, parecenos moito, pues, se levantaron todos. Pero aprobouse despois de que se levantaran dúas veces. Non é que non se lles dera a opción de debater, porque non quixeron debater. Este mesmo protocolo foi presentado e consensuado á Xunta Autonómica de Directores de Centros de Ensino Universitario de Galicia. Este protocolo está avalado por autoridades sanitarias autonómicas. Ten 4 apartados e básase no establecimento de grupos de convivencia estables nos colexios que o decidan así, no mantimento da distancia interpersoal, no uso da máscara e de higiene. Tendo en conta a realidade dos centros educativos, o lógico é que cada centro designe un equipo, unha persoa coordinadora, e que desarrolle neles un protocolo de actuación específico para ese colexio. Non é normal que a Xunta presente un protocolo cando os colexios son de ámbitos moi diferentes. Non se pode establecer un protocolo para unha aula, para unha unitaria, que para un colexio de 3 líneas, de primaria e de secundaria. Dentro deste protocolo vai se facer unha autodiagnose para coñecer a posibilidade de casos de contagios e simplemente responder a un cuestionario. Non hai que ser moi experto, simplemente contestar sí ou non. E o único dato sanitario que hai que facer é tomar a temperatura, que penso que sabemos todos tomar a temperatura, non fai falta ser sanitario, sobre todo porque encima ahora hai aparatos que o pos na frente, sin siquiera tocar, que xa che di que temperatura tes. A maiores, ademais, nas vindeiras semanas, vai se poñer a disposición dos centros novas instruccións para o inicio do curso e un protocolo específico para os centros de educación especial. Vai se seguir ampliando o protocolo porque é unha situación cambiante. Os casos que hai agora non é o mismo que como estábamos fai 2 semanas e non vai ser o mismo que como estamos en setembro. Por lo tanto, o protocolo é un protocolo aberto que vamos a ter para ampliar. Dentro dese protocolo, algo que se establece é un test serolóxico de doble banda a todo o persoal dos centros públicos antes do inicio do curso. Un apartado do protocolo son as medidas de distanciamento e de higiene. E o que se debe facer sempre é priorizar que os rapaces estén sin máscara nas aulas. Que usen a máscara vai ser o último recurso. Para priorizar a máscara, mas establecese a distancia dos metros entre os rapaces que se colocados sempre mirando hacia adiante. Se pode frente, claro que tens que ampliar a distancia, se van a estar mirando para outro. Pero poñéndose en frente, poden estar a unha distancia dun metro. E a distancia dun metro é recomendada pola Organización Mundial da Saúde e por UNICEF, que fixeron un protocolo conxunto para os centros educativos. Darse a opción de vaciar as aulas para conseguir maior dimensión, poder poñer os colgadores da roupa fora e cambiar de baterías para que poda ampliar eso. Tan só non usar a máscara nos corredores, no recreo, na biblioteca, zonas comuns. Tamén fala das achegas de materiais e da xestión dos posibles brotes. Aquí depende dos centros educativos, teñen que ter un lugar de illamento para, se algún da os síntomas, chamar as autoridades a familia e as autoridades sanitarias, establecer a cuarentena os contactos próximos en caso de positivo, e tamén para o profesorado vulnerable, que se considera personal vulnerable, tamén se lles van a poner unhas condicións laborais controladas, mantendo as medidas de protección. Vai haber tamén un proceso de inspección médica que vai a determinar se a persoa é especialmente vulnerable.
Pode seguir despois o segundo, por se levar 6 minutos, Vale. 15 segundos. Podemos facer o proceso se necesario, nós non necesitamos, en principio. Pois entonces continuamos co debate. Ten a palabra entonces a ponente concelleira. Bueno, parece que non temos que preocuparnos porque o protocolo o arregla todo. E vivimos nun mundo feliz e non temos ningún problema. Eu creo que os temos todos desde o primeiro momento en que pretenden pasar polo COVID-19 sin gastar un peso. Porque lendo o protocolo o único que vai a gastar en limpeza é o Concello. Que eso sí que o contemplan. Limpar, vamos a limpar o mundo porque vai limpar o Concello. Pero despois pretenden pasar ao curso que ven ca situación que temos sin gastar un peso, porque no protocolo non vi nada que cambie a situación actual non, do curso pasado dun centro. Eu vou a ter os mismos alumnos por aula, a mesma aula, lle podo sacar 2 estanterías para fora, pero a mí non me caben. A mí non me caben 24 alumnos na aula, a unha distancia prudencial. Entón, penso que a Xunta ten moi claro, como temos todos os demais, que a presencialidade vai a ser moi curta. E aí se acabaron todos os problemas, xa non hai que seguir ningún protocolo, nin os profesores que teñan algunha doenza van a ter que coller baixas porque van a estar na súa casa seguramente. Vamos a ver, non sería tan complicado o mellor dotar a un centro en Galicia, estou me referindo sempre a Galicia, na que a baixada de natalidade é moi grande. Non sabemos que todos os anos están suprimindo postos de traballo. Aquí na Pobra temos a experiencia de que se suprimiron nos últimos anos pois moito personal. Ese gasto que se estaba facendo fai uns anos en educación para os colexios se está aforrando actualmente. Se está aforrando porque nunca se plantearon baixar a ratio, nunca se plantearon igualarnos a países que están funcionando de maravilla en educación porque baixaron o seu número de alumnos por aula a 15. A 15 sin COVID. Nos seguimos cos 25. Que baixa a natalidade e xa non hai para 25 por aula, pois suprimimos. Este sería o momento de devolvernos un pouco que nos quitaron e de ir un pouco normalizando a ratio e igualándonos aos países máis progresistas e que mellor lle vai en educación, non? E xa non digo 15, deixalo pois en 20 ou mellor, non? Pero non. Todo é suprimir e aforrar cartos nun tema tan sensible como a educación e como son os nenos e nenas. En fin, que suprimiron e siguen suprimindo e os 25 por aula siguen no COVID e non hai maneira de separarlos nas aulas que temos, porque é imposible. Os ordenadores, unha vez que a presencialidade non sexa posible, porque con un que dé positivo vai todo o grupo para casa, os ordenadores no curso pasado, non sei, deberon pensar nese mundo feliz que todas as familias tiñan acceso a internet e ordenador na casa, e non é así. Na Pobra do Caramiñal, aproximadamente un 5% non reunía esas condicións para ter teledocencia. Pero foi o Concello o que dotou a esas familias de acceso a internet, como dixo antes a concelleira Charo Varela, de acceso a internet e de ordenadores para que tuveran as mismas oportunidades que todos os demais, porque en ningún momento desde a Consellería se lle solucionou ese problema ás familias. Os nenos iban para a casa e quedaban totalmente descolgados. Como irán a seguir as clases online se non tiñen ordenador nin acceso a internet? Foi unha auténtica vergoña. Sentín vergoña do goberno que tiñamos naquel momento e penso que para o ano imos pagalo coa falta de previsión, porque si, o protocolo ten 90 e pico páxinas, hai que xa o leín. Ten que ir rematando. Pero, Dios mío, non único que pensan gastar en limpeza porque non o gastan eles. Donde están os cartos? A ver, porque aí non gastan un peso, Todo sigue igual. Ten a palabra a propositorista. Bueno, eu, ojalá, concelleira do Partido Popular, ese protocolo do que nos falas sexa tan maravilloso como non o dis. Eu non son mestra, aquí hai moitos mestres, pero son nai. E realmente estou moi preocupada porque ese protocolo está valeiro de toda a seguridade para a educación das nosas fillas e fillos.
e o único que fai é recaer todas as responsabilidades nas direccións dos centros educativos, en cada mestre, en cada pai, en cada neno. Cando os sindicatos se levantaron, por algo sería. Porque ás veces non se pode debatir cando hai algo enfrente que non se deixa debatir. Con respecto ás vosas enmendas, para rematar, porque xa dixen todo o BNG e a Conselleira de Educación, ca emenda do BNG, as medidas a tomar, a desenvolverse na fruto do diálogo e acordo con toda a comunidade educativa, estou totalmente de acordo con eso. Sempre defendín que os acordos tiñan que ser con toda a comunidade educativa e, bueno, e que presenta o Partido Popular é o que decía antes o concelleiro Xavier, é moi simple, non chega, non nos chega para unha seguridade, para un curso, é que non chega, está prácticamente de baleira. E pola miña parte nada máis. Obrigado. Ben, vamos a ver, eu non sei se o portavoz do Partido Popular existiu alguna vez nunha reunión, nunha mesa sectorial, pero simplemente dicir, con respecto ao protocolo da COVID-19, chegou o persoal correspondente da Consellería á reunión, entregou o protocolo da COVID e aí o tedes, así como nos iban a levantar, e iso é consensuar un protocolo, iso non é consensuar, e máis consensuar sería con todos, é dicir, con toda a comunidade educativa, non só con unha parte, e os sindicatos é unha parte, non é toda, vale? Aí faltarían as AMPAs, entre outras. Ben, en canto a materia económica, é tan sinxelo como dicirle o seguinte, é dicir, que o vindeiro curso teremos aproximadamente 155.581 alumnos matriculados, sí, alumnos e alumnas. Durante 175 días lectivos, a 0,95 euros cada máscara, pois hai alrededor dos 26 millóns de euros que se aforra a Consellería e que carga os propios centros. Esos son máscaras, non, sin falar de xeles hidroalcohólicos, vale? Ben, é así de sinxelo. Dúas regras básicas de matemáticas, nada máis, nada menos. E despois, xa vexo que están moi preocupadas pola emoción do alumnado. Ben, e a miña faceta como mestre entra nese campo. E o que me resulta patético é o que dixo a conselleira a señora Pomar. Que non se pode desdobrar o alumnado, xa que se pode afectar emocionalmente. Que se pode vir afectado emocionalmente por desdobrar un grupo de 25 en 2 grupos. Eso afecta emocionalmente. Pero, sin embargo, non lles afecta emocionalmente que estén 25 máis repetidores confinados nun aula ou 30 máis repetidores. Esas son as palabras da conselleira. Así vos a respetar as medidas sanitarias que din no protocolo, non? Que acaba de poñer o manifesto. Pois moi ben. Simplemente que teñen un serio problema con este protocolo. E como non se senten con toda a comunidade educativa a negocialo, aí ser difícil que comezar o curso comezaremoslo e o gallá que o rematemos todos, é dicir, facendo o traballo presente nas aulas, pero eu poño moitísimo en dúbida, por experiencia que teño nestes anos, non sei vostedes. Bueno, a palabra do feiro do Partido Popular. Bueno, en Galicia, a pesar da dispersión xeográfica e da orografía, a Consellería de Educación conseguiu ter o 100% dos centros educativos conectados á rede. A dificultade nestes momentos radica na conexión dos alumnos dentro do domicilio. Pero, aínda así, a dispersión poblacional do rural fai que neste ámbito os efectos do COVID sexan menores debido a que hai menos saturación de alumnos, os espacios son moito máis grandes e hai menos posibilidades de brotes. Unha das medidas da Consellería de Educación ao longo destas últimas legislaturas foi a digitalización das aulas, fomentar as competencias digitais e as competencias STEM. As tecnoloxías non substitúen, sino que complementan, e para levar a cabo a consecución das competencias digitais é necesario invertir na formación do profesorado, como se leva facendo moito tempo. Durante o estado de alarma, cando nos mandaron a todos para a casa, a Consellería puxo a disposición dos docentes varios cursos sobre a docencia online e o uso da aula virtual. Desgraciadamente, non tiveron moito seguimento estes cursos. As clases online son xa unha realidade. O protocolo da Consellería de Educación tamén establece, en caso de que haya rebrotes nos colexios e hai aquí para casa, a posta en funcionamento obligatoriamente dunha aula virtual. Vai a volver a poñer cursos de formación para o profesorado para levar a cabo.
A finales de setembro, o primeiro mes hai que poñer a funcionar, e a finales de setembro ten que estar operativa totalmente. E queren que este operativa porque a finales de setembro é cando ten que mandar á Consellería un reporte dos rapaces que teñen problemas de conexión ou de dispositivos para poder solucionalos. Por lo tanto, a Consellería sí que está poñendo da súa parte. Respecto ás solicitudes de medios persoais e materiais, consideramos tamén que as necesidades son diferentes en cada centro educativo, pois teñen diferentes características cada centro, entón deberían de ser eles os que transmitan as súas propias necesidades á Consellería e non desde un concello. Non é o mismo solicitar un centro de primaria con un instituto que unha unitaria. Respecto a ratios, en Galicia, tal como acontece no resto das comunidades autónomas, a ratio do grupo non vai a sufrir variación. Pero non sufre nin en Galicia nin en ninguna outra comunidade autónoma. Foi unha recomendación que fixo a ministra de Educación de baixar as ratios, pero non se baixan en ningún lado. Tudo está establecido obligatoriamente e non o fixo porque sabe que non é unha realidade, que non hai espacio disponible nos colexios para poder baixar as ratios. Non hai aulas suficientes. Non hai aulas. Na maioría dos colexios non hai aulas. Pode pensar o turno despois. Outra recomendación da ministra foi dar clases ao aire libre. Entón, as recomendacións da ministra temos que todas aí. De todas formas, a ratio en Galicia é bastante máis baixa que no resto de España, debido á baixa natalidade e o crecemento vegetativo. Non hai un só colexio en Galicia que teña unha ratio de máis de 20 alumnos por aula. Estou falando de media. Estou falando da media. Tocarase a túa clase sola, pero sei de moitísimas clases que tendes en Manda Seca que non chegan a 20. Que non chegan a 20 cantas hai. Ou vas a decir que non hai ningún en Manda Seca que non chega a 20. De todas formas, a Consellería establece que no caso de que faga falta un desdoble será efectivo como se fixo tamén en outros cursos anteriores. Cumprirase coas directrices establecidas e se fará a contratación do profesorado a maiores e que sexa preciso para dar resposta ao incremento das aulas. Gustaríame contarles que... Ten que ir matando. Vale, pois deixamos. Vale, vamos concluir, para a conclusión, me gustaría decir que o goberno de galego nunca abandonou a educación. Os datos galegos de educación non son sorte, como se decía dos datos de COVID, que parecía que en Galicia non se contagiaban tanto como no resto porque era sorte, non era presión, sino que os resultados de educación son o resultado do traballo que hai detrás. Non hai máis que mirar os informes PISA, onde Galicia sempre está na parte alta da táboa, os datos de abandono e fracaso escolar, que sempre estamos por debaixo, somos dos que na comunidade onde menor fracaso hai, a ratio de alumnos por profesor, que Galicia ten a ratio máis baixa de España, en alumnos que lle corresponden a cada profesor. Todo isto é o traballo da Consellería de Educación, que agora, xunto coa de Sanidade, está traballando para que a volta ás aulas sexa o máis normal posible para os rapaces, pero tamén cumprindo a normativa de seguridade para este próximo curso. É por iso que as dúas consellerías seguirán traballando, adaptándose ás novas situacións e nas vindeiras semanas van a continuar poñendo novas instruccións a disposición dos centros e sacando por un protocolo específico para os centros de educación especial. A ver, población dispersa. Bueno, sí, Galicia ten población dispersa. Aquí na Pobra non é moi dispersa, que digamos, ni Ribeira, nin Boira, nin nada, pero bueno, eso nos vai evitar contagiarnos. A poboación dispersa de Galicia, moi ben. As familias, o problema non é que non teñan ordenador teñeno o que o teñen os niveles que o teñen nos colexios, pero hai moitos niveles que non teñen ordenador, non sei que realidade me está contando aquí. Nos colexios teñen quinto e sexto ordenador, vellos porque eran do avalar que xa non está e tal, vale, pero onde non o tiñaran eran na casa. E se foron para a súa casa, se foron confinados para a súa casa sin ordenador e sin conexión a internet. E o puso o Concello porque os colexios se puseron en contacto ca administración máis cercana e a que lle podía solucionar o problema, informando de que o alumnado estaba en esas condicións e houbo que facelo.
O profesorado, cursillo de aula virtual a final de curso cando estábamos agotados, porque estábamos agotados de poñernos as pilas como non las pusemos. Tamén tiñamos que facer un curso, pois non todo o mundo fixo, claro está. Non todo o mundo fixo ese curso non era panacea tampouco. A ratio baixou non por mérito da Xunta de Galicia, da Consellería de Educación, ese non é o mérito. A ratio baixou porque baixou a natalidade. No noso colexio hai cursos que teñen menos de 20, pero hai cursos que teñen máis de 20, 25 alumnos por aula temos en algúns niveis. Por exemplo, nos que van agora para sexto. Máis fácil, non teñen que desdobrar cada grupo, porque ao mellor poñendo un grupo máis sería suficiente. É dicir, que non hai que desdobrar cada grupo, porque en algúns xa son 17 ou 18, pero se son 3 grupos de 18, pois facemos un cuarto grupo e o deixamos en 14 ou 15 e xa non é doblar o número de aulas, sino aumentar algunha unidade, porque efectivamente algúns están por debaixo de 15, non é mérito de ninguén. E os espazos, vale, no noso colexio, por exemplo, falo da miña experiencia, porque é máis fácil falar desde a miña experiencia, pero creo que en toda Galicia é algo similar, os espazos foron quedando vacíos, porque nese colexio houve doble de alumnado, fai uns anos eran o doble, eran 600 e pico alumnos, e onde os metían, pois os metían no colexio. Efectivamente, agora hai aulas que están dedicadas a outras cousas, pois 2 aulas de inglés, unha aula de religión, 2 aulas de música, pois sala para reunións, etc. Pero si fixeran falta para a docencia, claro que sí que se podían poñer e habilitar un mobiliario para alumnos, porque xa eran para alumnos hai uns anos. Entón, non sei, é que me parece increíble todo o que escoitei, me parece increíble, non sei, en fin. Non estou de acordo para nada, en absoluto, con nada do que dixo, porque a realidade é outra cousa. E creo que é un momento de abordar unha baixada de alumnos por aula por moitas razóns. O COVID é a principal, pero hai outras, hai outras, que vamos a estar eternamente con 25 alumnos por aula. Pois entón debemos ser Superman e Superwoman, porque se estamos sacando uns resultados tan fabulosos con aulas cargadas de nenos, é que somos la leche. Pero vou a decir unha cousa en honor á verdade, que é o profesorado que salvou a situación do último trimestre do curso pasado. O profesorado que se foi para casa sin directrices e sin saber como iba a facer cos seus alumnos e se puso as pilas e, mira, uns mellor e outros peor, pero fomos salvando a situación como pudemos e como soubemos, sin moita axuda, desde logo, ninguna, por parte da Consellería de Educación. E iso foi así. Ben, rematamos o debate entonces e pasamos a votar as emendas. Vamos a votar en primeiro lugar a emenda do BNG, que é de engadir o acordo que recolle a emenda. Por tanto, votos a favor, votos en contra, e por con 8 a favor e 5 en contra. Pasamos a votar a emenda do Partido Popular. Votos a favor da emenda, votos en contra, non se inclúe a emenda, desvotado por 8 votos contra e 5 a favor. Pasamos entonces a votar a moción incluindo a emenda do BNG, a moción de nos pobre incluindo a emenda do BNG. Votos a favor, votos en contra, aprobase con 8 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG, demanda de limpeza de vías, estradas e arranxos paseos do Concello da Pobra. Pediría a concelleira a unha das dúas concelleiras, por favor, que dixe o sitio a Javi. Non, máis práctico que se chama das tercas, ou Patricia ou Genoveva. A ver, bueno, evidentemente vai ser a persoa que defenda, neste caso, a goberno. Tenho a palabra, por lo tanto, señor concelleiro. Gracias. Ben, xa presentamos unha moción semellante hai 6 meses. Pois ben, os núcleos rurais da nosa vila están a padecer un abandono por parte dos diferentes gobernos como neste concello onde hai bastante tempo. É ben certo que estamos a pasar por un momento excepcional en todo o país debido á COVID-19,
pero xa pasou máis dun mes dende que se levantou o estado de alarma e, polo tanto, compre seguir adiante cos traballos habituais e telesos de limpeza e arranxo das vías públicas. Pois ben, o goberno actual segue na mesma liña, polo tanto, segue sen prestarlle atención aos veciños e as veciñas que viven no noso concello sen atender as súas demandas. Comezou o verán, o goberno municipal non cometeu estas tarefas de limpeza na maioría dos núcleos rurais das 5 parroquias. Núcleos rurais como Alón, Angustia, Ponte Barbanza, etc. Vale? Non vou lerlos todos porque son numerosos. Isto supón unha serie de presuizos para os nosos veciños e veciñas, vías, camiños a virar rúas invadidos pola maleza, dificultade para circular para os peóns e para os vehículos. Ademais destes núcleos, tamén se pode apreciar que as vías que son de titularidade de outros organismos, como a da Xunta de Galiza, que se atopan na mesma situación que a de ámbito local. Xunto coa falta de limpeza das estradas e vías do noso concello, temos que subliñar que dende hai meses se veñen percibindo que os paseos tanto do Río Morto, como do Areal, como da Mercé, o do Areal é o tramo que vai hacia a Ponte San Antón, entre outros, están nun estado lamentable, nalgúns tramos debido á falta de táboas rotas, etc. Co perigo que supón por os peóns. Polo tanto, xa é tempo de que o Goberno Municipal e a Xunta de Galiza atenden as súas obrigas. Por todo o exposto, este concelleiro, en representación do Grupo Municipal do Bloque do BNG, propón os seguintes acordos. O Goberno Municipal do Concello de Pobre Coñel limpará as vías, camiños e beiras rúas do ámbito municipal. 2. O Goberno Municipal do Pobre Coñel instará a Xunta de Galiza a limpeza das estradas e vías que son da súa competencia. E 3. O Goberno Municipal do Concello de Pobre Coñel arranxará os paseos do Río Morto, Areal e Mercé. Tiene la palabra por cierto el Partido Popular. Bueno, esto es una moción recurrente, cada año al menos siempre se presenta algo en este sentido con distintas fuerzas políticas y la realidad es que, bueno, se ve, no hay más que decir que salvo la naturaleza es la que es y las circunstancias hacen que aflore pues una falta de mantenimiento y cuidado de patrimonio municipal en todos los sentidos. Por eso, igual que hemos hecho en otras ocasiones, vamos a votar a favor de la enmienda porque lo que recoge es una realidad que se palpa en cualquier esquina que se mire en nuestro municipio. ¿Qué para Concello de Servicios Municipais? Boas noites a todos e a todas. Ben, efectivamente, como vostedes din, na súa moción estamos a pasar por un momento excepcional en todo o país debido ao COVID-19 e isto ten consecuencias en todos os aspectos e mesmo tamén na limpeza de cunetas. Así que vou dar contas do que se fixo, do que non se fixo, do que vamos a facer e seguir facendo durante todo o verán ata que chegue o tempo de choivas e mesmo as reparacións que se van a cometer tanto este ano ou os próximos anos. Durante o estado de alarma intentamos protexer os traballadores e traballadoras municipais e deixalos en servizos mínimos reducindo a súa xornada diaria. Fixo que se dedicaran principalmente a manter parques, campo de fútbol e zonas verdes en boas condicións para que non se botaran a perder en ese tempo. Isto fixo que se retrasara o comezo dos traballos nas cunetas e beiras rúas, pero a nosa principal preocupación é intentar proteger os traballadores e traballadoras e expoñelos o menos tempo posible. Outro retraso por mor do COVID-19 foi a entrega da desbrozadora de Brazo, que ainda que a licitación se resolveu o 2 de marzo, a máquina foi fabricada en Italia, co cal quedou retida ata que reabriron as fronteiras. Foi entregada ao Concello o 18 de xullo. Tamén cabe dicir que durante o estado de alarma os procesos selectivos, subvencións, licitacións e demais traballos administrativos sufriu un importante retraso e paralización nalgúns dos casos. Tan pronto se puderon comezar os traballos de desbroces cos medidas de seguridade oportunas, pois comezaros. Contratamos unha brigada de 5 persoas para a limpeza e ademais vou enumerar varios camiños porque saberán que a día de hoxe están limpos. Comezouse a limpeza manual dos camiños e cunetas na parroquia de Santa Cruz, polas zonas de Desón, Quintán, Sagándara, Rego, Tarrío, logo desplazouse polo camiño ancho, polas zonas de Gondaranda, Pedreira, Figueira, Fontenaveira, cara ao Sobral. Pasaron ata o Campiño, facendo dende Xunqueiras ata Rosamonde, pasando pola Mirandela. Máis tarde comezaron en Caíños, viñeron por Cercias, polas Padriñas do Sobre, cara ao Outeiro, Arcebispo, facendo a volta toda a Garita, o Alto de Cabío, Vilarillo, o Castro, ata chegar aos Areos. A maiores desta brigada, no mes de xuño, contratamos a limpeza e recentamento das praias para telas a punto a chegar ao tempada de verán
desbrozáronse todos os accesos ás praias da nosa costa. Ademais de limpar as... Bueno, eso é a limpeza mecánica dounos un grande impulsión cando chegou o 18 de xuño, xa que hai moitos viais que non discorren entre as casas e fannos moi adecuados para traballar desta maneira mecánica. Fixeron parte da Mirandela, o acceso a entrada ao polígono, Rosende, Niñeiriños, a Silva, o Castro no Maio, o Muiño Vello, o Brasil, o Camiño Ancho, e tamén pasou polo Couto, o Freixo, e mesmo limparon as beiras da estrada que vai dende o mirador da Culata ata o Cusco dos Forcados. Ademais, tamén contaron cos propios traballadores e traballadoras municipais que foron reforzando estes traballos en distintas zonas, ademais de seguir atendendo aos traballos regulares que dan o campo de fútbol e os parques. Por isto, como poden ver, aínda que non coa rapidez que nos gustaría, os traballos de desbroce non están nin abandonados, nin como vostede di, sen atender. Esta semana, a Brigada de Limpeza Manual comezou os seus traballos na Ribeiriña, facendo o Camiño Real. A día de hoxe remataron todas as vías que están da estrada xeral cara ao mar e comezaron a facer as que quedan pola parte de arriba. A seguinte parroquia será a da Angustia, aínda que xa esta semana os propios traballadores municipais cortaron as zonas que teñan moita urxencia como o Cajulo. O desbroce mecanizado esta semana pasou polo Samonte, a Cruz de Pedra, Tres Ríos, Vilares e rematará a semana que vén coa parroquia de Santa Cruz pasando polo Colo de Arca, Freán e a Banda. O plan é continuar pola Ponte Barbanza e subir pola Salleira cara a San Isidro e facer aumentar o Proso, Cruceiro Novo e o resto da parroquia de Posmarcos. A previsión que temos é que antes de que remate o verán teremos percorrido todas as pistas e estradas do Concello da nosa titularidade e podamos poñernos a revisar e preparar as cunetas de cara ao inverno. Con respecto ás estradas da Xunta, puxémonos en contacto cos vixiantes da zona o pasado mes de xuño que nos aseguraban que virían, que estaban atendendo outras zonas e que logo virían a esta. Pero isto ainda non foi así. Esperamos que agora que pasaron as eleccións veñan a facer as tareas de limpeza con maior prioridade posible, xa que, sobre todo, a estrada C305 ten moita falta de resultado e é perigoso transitar por algunhas zonas. E seguiremos insistindo. En que remata? As pontes do Río Morto estaban en moi mal estado, sendo xa moi perigosas. E decidimos retiralas de prescindir delas antes de que pasara algunha desgraza. Ao pouco chegou o COVID e a súa reposición supreu un retraso. A día de hoxe, o aparellador municipal está traballando no proxecto para pedir permiso a Augas de Galicia e buscar os fondos necesarios para poder acometer a obra. As pasarelas de madeira é certo que van necesitar unha renovación. Teñen moitos anos e, aínda que se van reparando, somos conscientes que non están nas mellores condicións. Estamos valorando renovalas ou buscar outras opcións que teñan unha maior durabilidade no tempo e non requiran tanto mantemento. E a palabra de intervención. Ben, bueno, como ven, pois, ao parecer, pois, temos que traer esta moción ou unha semellante, pois, cada 6 meses. Non se trata de que o BNG que estemos obsesionados coa limpeza, nin coa decentramiento do noso concello. Simplemente a favor por cuestión de seguridade, sobre todo para os veciños e para as veciñas. Non é que pidamos obras majestuosas, penso eu, simplemente limpeza e decentamento. Non creo que sexa moito pedir. Bueno, respecto do... E tamén estamos dicirle que estamos de acordo, pois, con respetar a saúde dos traballadores e as traballadoras. Eso ante todo, vale? É o primeiro que hai que primar. Pero, bueno, segundo o que acaba de dicir, deu aí unha retaíla de unha listaxe de lugares que están todos limpos. E, bueno, como se eu estive 2 días metido na cama que estive, pero a semana pasada non estaban. E algún deles pasei hoxe por eles e non estaban. Eso si que as mañan enviarlle fotos. A mellor igual, non sei se foi comprobar vostede ou se dixeron que pasaron por ele limpar. Isso é outra historia. Ademais, por algún deses puntos pasei hoxe pola tarde a posta de mans. Para comprobar un sitio. Alégrome de que os paseos, pois bueno, pois que do Río Morto, por exemplo, pois que tomaran esas precaucións e que estén pois en contacto con Augas de Galicia ou Porto de Galicia, non sei con quen é xa, para tratar de arranxalos. E tamén me alegro pois de que se preocupen pois pola renovación das pasarelas de madeira e demais. Non hai máis que ver, por exemplo, a da Merced. A da Merced as balustradas están tiradas ali contra un lado do camiño,
outras zonas non ten nada para baixar, de apoiarse se vai xente maior ou cativos, e non falemos, pois, por exemplo, da Ponte San Antón. Non sei se viron vostede como comeza o paseo de Madeira, ou como empeza ou como remate, según como vexe. Como cae alguén de aí abaixo, unha demanda ao Concello cae, seguro, Sempre, bueno, pois porque hai aí, pois que máis ou menos. E sobre todo que non lle pase nada a ninguén. Vale. Ahora vamos a popular. Bueno, nos congratulamos de que esté todo mejor de lo que está, pero creo que la moción refleja una realidad. Es que por las circunstancias que son excepcionales todo se ha atrasado. Yo no lo sé, yo lo que sí que sé es que en el resto de los municipios de nuestra comarca, porque el COVID también estaba. No, perdón, pero oye, mire, creo que es una falta de respeto interrumpir, perdón, lo primero. Lo segundo es adelantarse a lo que pueda decir. ¿No? Creo que, oiga, y sobre todo, la más falta de respeto creo que es que lo haga el representante de la alcaldía, que creo que tiene que ser más neutral en el debate. Pero bueno, usted mismo, oye, cada uno se califica por lo que hace. Un representante do goberno, neutral nada. Tiene que defender ao máximo o que fai o noso goberno, todo o contrario do que está dicindo. Pero usted no tiene o que pasa é que a través de determinadas cousas aquí, siga, por favor, siga. Bueno, es que es curioso todo esto. Parece que ustedes todo lo hacen perfecto y todo hay que discutir. La realidad... Iso é o complicado. No, que yo puedo varios estar lo que quiera, ¿no? ¿Vale? Porque parece que usted puede decir... Se queixa de que pode falar na súa boca... Y cuando las pongo, perdón un momento, y cuando las pongo y me lo dicen, no digo nada. Sí que digo cuando no las digo y me dicen nada. La diferencia. Usted está haciendo eso ahora. O primeiro que iso é que hai moitos cargos pendentes. Siga. El que esté pidiendo no quiere decir que esté perfecto, pero bueno. Mira, yo lo que sí sé es que si en algo hemos destacado durante este tiempo a nivel de mantenimiento de los vías públicas, de las cunetas y de tal, es que hemos destacado por el abandono, algo que es característico de su gobierno desde hace 5 años. Siempre es por un motivo o por otro, parece que la naturaleza está en contra de la Puebla y algo que antes era encomiable que era limpieza y mantenimiento y está abandonado. Yo siempre entiendo las dificultades de todo porque sé las dificultades que supone hacer las cosas. Pero también tendrá que usted coincidir conmigo que el día 31 de julio que tengamos zonas de nuestro municipio donde no se pueda casi andar, pues no es muy justificable. Entiendo el lapsus del tiempo y toda esta historia de dificultad, pero miren, no sé, hay muchos sitios que dan pena y realmente, oye, un ayuntamiento tiene que velar por la seguridad y sobre todo por el cuidado de su patrimonio. Los demás lo hacen, si nosotros somos capaces de llegar, creo que es algo que es responsabilidad suya, es la gestión diaria, no es de los demás. El COVID ha afectado a todo el mundo, salvaguardando la seguridad de los trabajadores, que es lo primero que hay que cuidar. Creo que las demás cosas se pueden hacer con más diligencia. Si no lo han hecho, pues oiga, las pruebas están ahí. Entiendo que no tiene mucho que decir en ese sentido, porque al final la realidad se ve. Y hay yo creo que sobran muestras y ejemplos de todo ello en todos los sitios. Desde las pasarelas, falta mantenimiento que no es de este año, desde más tiempo, teniendo la dificultad de todo, pero lo que sí que es más sangrante es los niveles de suciedad y abandono que la maleza ocasiona nuestro ayuntamiento. Mire, solo el camino que estamos promocionando desde la oficina de turismo de Sendera, el camino del sendero de Valrío Pedras, todo por las piscinas hasta arriba que promocionamos, está intransitable, pero intransitable. Hay sitios donde hay que casi pasar cansado. Eso estamos promocionando públicamente, pero el aparcamiento que tenemos en Menecia de ese terreno que se alquiló, el otro día las ramas de fuera y los dentro los dejaron todas. Hay cosas que yo entiendo todas las dificultades, pero también entiendo que estamos a 31 de julio y que las boyas de cabello están casi sin colocar, o bueno, ya estamos sin colocar y no se están colocando, pues oye, claro, si las colocamos cuando el 3 de septiembre está todo muy bien, pero lo normal es decir lo que hay en día de hoy. Es cierto que van actuando, es cierto que van actuando, pero es cierto que también van actuando tarde. La disculpa, la justificación, sé lo que usted nos dice, yo me la creo, entiendo que es así, que no es algo que hacen a propósito, pero también es cierto que esto es algo que viene todos los años y todos los años hablamos. A ver si hay un año donde somos conscientes que la primavera es cuando es, lo que cuando llueve, y la maleza crece cuando crece. Y que después, oiga, pues también me supongo que por las premuras y por la diligencia de todas estas historias,
este año pues cortan muchos sitios de maleta y quedan los caminos, algo que antes no ocurría, pero bueno, habrá que entenderlo por las circunstancias especiales. Eu non dixen que estuvera todo perfecto, en ningún momento. Dixen o planteamento que fixemos, por onde viemos e o que nos queda. Pode ser que haxa sitio por o que pasara e nombrara e o mellor que me equivocara, non o vamos a discutir, pero sí lle agradecería que me aclarara, porque así pois mañán lle mandaría que remataran e deixaran toda a zona lista. Vamos a ter puntos de vista diferentes, traballamos todos os días, os traballadores fan un traballo moi grande, creo que o están facendo moi ben, e sí, estamos a 30 de xullo, pero estivemos 2 meses parados. O Benega. Bueno, para rematar, simplemente decir, que agardamos que se acometan as tarefas de limpeza e adecuación necesarias pois actuar. Pero que si sigamos así, pois non hai que nos quiten de logo o primeiro posto en embelecemento de povos con floreiros silvestres, gracias ao seu goberno e ao de xente de Bueno, eu, antes da votación, quero dar as gracias a Guardia de Servicios Municipais por o esforzo extraordinario que fixo despois de todos os problemas que tivemos que afrontar, que explicou perfectamente. Porque a situación non está para nada como que acaban de describir, porque eu hoxe tamén fun con meu coche a dar unha volta e vexo que hai moitísimas zonas que están perfectamente. Isto que se chama unha moción un pouco demagógica, porque saben perfectamente que é imposible ter todas as conectas listas ao tempo. Pero bueno, votos a favor da moción, aprobarse por unidade e levantamos a sesión. Vamos a ver, que levamos 2 plenos nunha moción que pensamos que é de urxente debate pola situación e o tema dos mariscadores. Falamos da moción. Bueno, pois o falamos porque eu penso que é necesario se convocaches un pleno para extraordinario por outras cousas para esta, porque a situación é crítica. Esperamos ter un pleno extraordinario en agosto e podemos incluir a moción. Claro.